Moi ben. Moi ben. Vamos a ello, rapaces. Todos somos. Van a pasar uns cuantos días desde a morte dos nosos queridos compañeiros. Despois de que Lara tuvera que traer ese carro do señor Blacalabos de volta unha vez a Salmars, con todas as súas pertenencias e, bueno, toda a cacharrada que deixaron atrás os corpos dos seus compañeiros. Lóxicamente dando o ouro aos súas familiares, non, Lara? Habíamos quedado en dita cousa, non te ibas a quedar con nada dos cartos, ibas a repartilo ás súas familias. A que sí? A mí Pero non que teño familias? nada diso. Que familias? Si, eu non sei onde están as súas familias. Ves? Ben feito, Lara. Repartindo as súas familias, pero non quedándote con tales cantidades de cartos. Non vai a ser que No, se no, podan no, utilizar. Están guardadas no carro. na voluntade de Blacalabos queda todo pelar. Queda todo para Lara. O que sigue é certo que hai moitos obxectos que tiñan os nosos compañeiros que ou solo se empregaron neste caso para enterrar cos seus corpos ou Lara utilizou para levalos e empregalos nas futuras situacións que lle conviñeran. Precisaría unha lista dos obxectos que tiñabades. Non pasa nada, ámolo de falar Facilito. agora. O máis gracioso será que como reutilizamos o carro podese triggerar un evento moi simpático. O meu carro con 2 cabalos Porque ahora. verdad. ninguén sabe A que hai bomba. unha Nadie sabe que unha hai bomba explosivos ali. dentro do carro. Como nos Correcto. tire unha bola de fuego, morremos Non todos. solo Como no carro carro, sino que estope, vais... hai un atentado terrorista outra Si vez. non tamén é que está nun Taberna de compartimento Belloes secreto. 2.0. A taberna de Belloes 2.0. De feito, Ojalá pase. hoxe estamos. A la pase. Vale, Morremos todos por eso. pasaron. Non me tires do xenio, porque sería moi duro, Non me Espero que non matas con pase. eso. Non me matas con eso. Bendito. Depende do daño que faja esa bomba. Se paso a tirada de salvación, Pois Sean estamos, daño. rapaces, compañeiros, amigos, Sí, sí, novos sí. desgraciados que se suman a esta aventura. No día soleado, no día 9. Pasaron 3 días dende aquela fatídica noite donde o Duque saciou os seus instintos con certos compañeiros e Lara tuvo que emprender unha viaxe sola a nosos Salmars. Por sorte, hai certa persoa no consello, certo conselleiro, que non confiaba nos avances deste grupo, que temía de que deixarllo a 4 maleantes calquera poidera facer que, bueno, se conseguira algo contra o contrabando. Entón, o señor Gelan, no mesmo día en que partichedes a Teixeiro, nin máis nin menos, tuvo a osadía de propoñer, non de propoñer, de impoñerse xa ao Consello dicindo que estaba traballando para buscar uns aventureiros máis competentes. E tanto que sí. Porque, Lara, cando volviches, ti xa habías dado a túa palabra de que podías axudar, de que ibas a impedir que os maleantes mariñeiros piratas e contrabandistas puideran levar máis maldad e consumo de recursos libres de impuestos a nosa vila de Salmars. Había que facelo polo rei, polo queridísimo e grande rei Quimbertos. Gran Quimbertos. Entón, claro, cando chegaches ali, bueno, lle tuveches que dar as malas novas, pudeches ver a cara ese sorriso de picardía, de que, como me gusta que os plans saian ben e veñan ben acompañados de Gelan. Gelan Prime Water, se temos que decir coa pronunciación en inglés. Entón, vais nos dar esa situación de onde a cada un de vos vai chegar unha carta ou certo contacto vos dá esta invitación, este traballo espontáneo, urgente, que parece que incluso fora a buscarvos a vos.
unhas persoas que, bueno, algúns que están sacados de literalmente do cu do mundo, ou outros que simplemente poderían haber estado no momento idóneo e foron chamados ás aventuras. Merrin, me cago na puta. ¡Ah! Mirrin Merrin e Pipi. ¡Dios, outra vez! No. Mirrin. Non vejo problema. Solo teño un problema, podo pedir ao DJ que me baixe IRL 5 grados a miña habitación. Non podo, eu teño aquí o meu ventilador ao lado a máxima potencia. Vou morrer, Non podo. Dalle Aquí Un está, se ve. ventilador tamén diante. Dalle gas que me los llevo puestos. Bien. Quero que me digas como foi o contacto que o señor Gellan, que obviamente non se dirixiu persoalmente a ti, enviaría o terceiro dun terceiro para facerte chegar hoxe, o día 9 de... habíamos dito... Bueno, o que corresponde... Joder, tiño o nombre aquí e agora foise mo traste. O día soleado, ás 6 da mañán, reunámonos no Porto, cerca da planta dos peixeiros, mesmamente. Tes unha citación aí ás aventuras. Un dos conselleiros, un dos enviados do enviado do conselleiro quer un traballo e parece que se paga o suficientemente ben. 400 moedas de ouro a cada persoa que veña a traballar. Unha gran cantidade de cartos. Moita. Bueno, eu quero saber previamente se falei con este home, vale, a través do... Sí, co O sea, se puden subordinado, poñerme en contacto con subordinado. él. E Vamos quero a saber decir- se sei o que Sí. pasou cos personajes. Sí, mira, moi bo punto. Cando chegachedes a Salmars, vamos a decir que o día de descanso, o día 7, moi á tarde noite, a prensa local sacou un novo xornal e pudechedes ver aqueles que estuveran xa de antes por Salmars as novas que espera que vou a sacar show players. Todos all players. Te enseñamos. Que é o que vedes? O papel. Que maravilla, Kike. Un periódico. O Pero programa de de ondas. Meu Deus. podedes ir mirando Como que- mentras tal, pero sí, por suposto que sí. Hai un xornal local donde relata un pouco a situación actual. Parece que é semanal, porque pon a xente está preocupada por certas situacións que se deron porque, bueno, a mina pechouse, os aventureiros, os supervivintes habían morto defendendo ao duque valerosamente. Joder, hasta lle van a facer unha estatua na súa honra. Pero morreron. Ese sería o contexto que terías, basicamente. Os anteriores aventureiros que estaban aquí habían morto. Non hai moitos grupos que a día de hoxe se metan en Salmars, parece ser. Esta esa historia de que un día cerca do acantilado, cerca incluso do templo de Procan que teñen aquí, o deus do mar e do vento, hubo 3 aventureiros que se fixeron un combate a morte e morreu o anano que os acompañaba. Está ali enterrado. Pero máis sobre aventureiros non tes, de momento, nos últimos meses de Salmars. Pois menuda decepción, porque eu precisamente viña aquí seguindo un pouco, sabes? Foi chegar aquí e seguir a estela desta xente, bueno. Supoño que ainda sigue un membro en vida e é o leitmotiv da miña persoase para reunirse con este señor, imagino. por suposto. De feito, anche dicir que non va a ser ti solo. Ha de ser un grupo de descoñecidos, eficientes e traballadores compañeiros. Estaba mentido a puta cara. Sí, por suposto. O subordinado dicho... Bueno, a mentira a puta cara. É o que lle ten que dicir, sabes? É a desgracia que ten que facer un home que ten que laburar todos os días. Repite isto, el vaino dicir. Sa. Polo tanto, mentira non a notas, pero ves ao home cansado de ser o subordinado do subordinado, ao fin de contas. Pero desde logo, é que o papel che confirmou que eso non mentía, 400 euros por cabeza. Hostia, eso dá para vivir ben bastante tempo. Polo tanto, ti me dirás,
Que é o que ve a xente cando vas polas calles de Salmars? A quen Home, a ve? primeira hora da mañá eu non sei exactamente a quen esperan ver, vale? Con suerte non teño resaca. Pero como é unha cita importante, digamos que vou presentable, acudo á miña hora. Acudes a túa hora perfectamente en punto. Sí, ben vestido, nada de inventos, o sea, entendo que esta persona é unha persona mínimamente importante, o que decías, algún tipo de cargo político, no, pero administrativo. E dar unha boa impresión sempre é unha boa primeira impresión. Cando chegas, vas a toparte con, bueno, un pequeno grupo de persoas que están rodeando a unha figura máis ostentosa. Alguén que vai de lila, non? De morado, destas roupas moi refinolis, vamos a decirlo así. E quizáis un pouco apartada, podes ver a unha muller, a nosa Elara, ti non sabes aínda quen é, pero para que teñamos a escena na mente. O horizonte podes ver ao mar, a túa dereita o acantilado parte de Salmars. Algo parece que está a punto de acontecer. E entón, vamos a pasar. E se haces eso acaba de caer un rayo que flipas. Sí, hasta se escoitou desde aquí. Bueno, claro, ti estás no Milladoiro. Locta Rogar, amigo, eu non sei como che contactaron para que viñeras hoxe e estiveras aquí. Non sei de que sitio de mala morte che deron esa comitiva, ou se os cartos foron o suficientemente bons como... Ou ni sequera os cartos. Ti No, sabes sábelo que ben. pasta? Eu fume queixar. A min, os daños que fixeron ás miñas terras, o Consello non se quere facer cargo. Eu necesito alguén e poña orden e abra unha investigación. Isto non pode quedar así impune, A Claro. ver que é iso de veñen a miña granxa, queimame todo, matamos os animales, eu teño queixas. E se nadie fai nada, fajo eu, Fao el, A efectivamente. mí os cartos dame igual, eu Pero poucas veces ver a pudeches Gen Arder. coincidir co Concello ata o día de hoxe. Moitas cartas, moitos avisos, pero os gardas sempre che dirixían a outra persona. Sempre había un terceiro que che enviaba a outro lado ou simplemente che dicía que non podías falar coa persoa adecuada. Este, ao mellor por puro azar, ao mellor por o teu enfado, chámao como queiras. Quizáis eras ti a persona que estaba no punto adecuado no momento inoportuno. Pero este terceiro de terceiro, representante de Gellan Prime Water, que sabes que é un das persoas que rixen o Consello de Salmars, faiche chegar este traballo, non esta oferta, e ves os cartos, ves que tes a oportunidade de acercarte a un deles. Ao mellor así que si che poden escoitar as túas queixas. Ao mellor, con un favor ou dos que che deban, vanche devolver as terras. E se non, acércaste o suficiente como para agarralos do pescozo e enseñarlles o que perdiches, a túa granxa. Non é así? Correcto. Eu, a eses lapantíns dos traficantes e merdas esas que temos por aquí por Salmars adiante, a min que non me veñan jodendo, Xa me tocaron ben o carallo. Levo máis de 20 anos traballando esas terras para que agora veñan e me queimen todo, e me bote todo a traio pola borda. Como irías ali? Irías literalmente como che vemos no retrato? Un Eu corpo literalmente grande. saquei, desempolvei os meus trapos e o meu machado cando traballa como mercenario antes de ser vello, que son unha persona, bueno, un orco moi vello, Ajá. e dicen, eu xa me cansei. Eu, díganme onde teñen a guarida esos maleantes que vou ali e empezo a picar cabezas. Ben. Unha doble oportunidade. Que se atendan as túas peticións da maneira máis urxente e poder dar un pouco... Bueno, quedarte tranquilo con ese sentimento de venganza. Cando chegas, vale,
vas a poder ver a dúas persoas un pouco máis afastadas. Non sei se serían o suficientemente extrovertidos como para empezar a falar con elas, porque hai claramente un tumulto de xente que está rodeando a Gellan Brainwater, acosando de distintas preguntas. Que non sei que, cando vai a ser a seguinte festa, e que vamos ser sobre a xente que ten que resucitar, a mina non sei que, moitos temas que o avasallan unha tras outra, tras outra, tras outra, tras outra, tras outra, tras outra. Compañeros enfadados aí. Ben, e Lara, ti xa estás vendo a leguas cales van a ser os teus compañeiros, porque isto é como esas situacións nos libros de fantasía donde che empezan a describir ao personaxe principal, aos protagonistas. E está claro que cando Gellan e o Consello che dixo que che iban a provisionar con novos compañeiros, esperabas que foran cantoso cando os viras, pero joder, Non tanto. estálos vendo na distancia, porque sobresalten entre eles. Os orcos en Salmars é unha poboación moi curta, prácticamente algo que ni siquiera está nas estadísticas. Hai 2 ou 3 persoas, contando con este home que está aí. E ves como Temblando. vibra da furia, como está aí enfurecido. Está modo Entón, vibración. a menos que agora Modo alguén diablo. grita. Vedes na distancia, no horizonte, neses raios de luz que se propagan e rompen contra o mar, como empeza a chegar un barco. Oye, poñer... Un barco raro, grande, gargantuesco casi. No, gargantuesco, que carallo. Pero o que vos chama a atención non é o tamaño do mesmo. As grandes embarcacións de mercadorías poden levar toneladas e toneladas e toneladas de vai Dios saber o que. Senón a forma do mesmo. Vichides algunha vez un barco similar? A ver, señor Glifo, podes nos describir un pouco como é o barco que ven estas xentes na distancia? É un enorme trirreme É un enorme... de 200 pés de largo. De 200 pés de largo. Hai algún sonido que emitiría este reme e que permitiría a xente apartar a mirada do que están a facer para mirar aínda máis o barco? A cantidade de gritos de xente remando, facendo grito para mantener o ritmo, é de sonidos de animales exóticos que nunca viron na súa vida. Bien. Non sei se viches algunha vez un elefante, pero desde logo escoitádelo, como ben di o noso compañeiro. É curioso, porque no momento en que o barco fai presencia na escena, é como se o tempo fora moito máis acelerado. Xa sexa porque a mitade da xente se queda fascinada con algo que nunca habían visto, incluído o propio Gellan, ou porque así o necesitamos para non alongar a escena. E entón, o trirreme de 200 pés que ruxe por todos Almars atrae a máis xente. A comitiva de persoas que estaba aí rodeando a Gellan sobre distintos temas faise pequena en comparación dos curiosos, os mariñeiros que deixaron o seu traballo e outras xentes que pasaban por ali, incluído algún garda. Non vedes a Lambón por ningún lado. Bueno, Lara solo podería recoñecer unha mágoa. Bien. Entón, que é o que ven os teus futuros compañeiros cando o barco pon esas ramplas, esas múltiples ramplas para poder baixar non só a xente que está nel, senón todas as mercadorías? Pois ben, un enorme home cunha armadura que parece antiquísima, que chega, abre os brazos e grita: "Salve, Salmars!" Ben, cando grita eso o noso compañeiro, Gellan parece máis interesado, dá uns toquiños, fai uns xestos coa man, e os seus gardas, máis grandes que os propios gardas que suelen recorrer
estancias, vamos a decir os seus veteranos, porque queda máis bonito dicirlo así, fan apartar a xente. Crean un pequeno pasillo. Entón Gelan espera a que baixes. Vou. Acércaste a el. Ai, vostede ten que ser do que me falou. Bueno, ha de perdonar sobre a pronunciación do seu compañeiro. Non lembro moi ben, pero ten que ser vostede, verdade? Supoño. Glifo. As miñas lendas do meu nombre circulan polos mares, de todos lados. Son Glifo. Encantado. Non che, se lle das a man, como que por un momento non che vai a dar. No, doy unha palmada na espalda. Vais a sorprender un pouco cando lle das. Moi ben. Ha de ter ali ao meu socio. Se vai a finalizar o negocio con el. Despois pase por aquí, mentras fago que a xente, bueno, se aparte un pouquiño e nos deixe falar. Claro. Fajo señas aí a xente. Ben, Ido baixando os animales. os gardas van empezando a sacar animales que perfectamente os demais nunca vestedes visto. Vale. Todo tipo de animales exóticos. Todo tipo de animales fantásticos. Cebras, cabalos, cabalos non. Camellos. Camellos. Elefantes, xirafas. Tedes aquí un zoo. Literalmente a Arca de Noé deixando cousas. Entón, na distancia, podedes ver como esta persoa que saliu de primeiro do barco con esos peitorales, esa persoa grande, está facendo un trueque con certo mercader que está ao lado. Ves que o home chamase Chozo Castañas. Sí, que ben, pensaba que iba a tardar algo máis. E como quer finalizar a transacción? Vai no deixar... Deixo por aquí, se me encargo cos meus homes e os seus compañeiros. Pois claro, home. Canto eran? Aí ten. 10.000 moedas de ouro. Mais ou menos. Tranquilo, non, Bueno. non fai falta que as conte. Non, están postas en taquiños, Ah, bueno, pois. E ves que... Cuidado. O saco de moedas que entrega a esta persoa é algo que lle faría falta. De feito, fijadesvos que detrás desta persoa ten unha mula. Unha mula moi vella. Probablemente tiña os 38 anos. Pobre mula. Quer que os meus compañeiros poñan o peso en riba do seu... No. Aquí o compañeiro non pode levar peso que xa é moi bella. Simplemente está aquí para apoio moral. Viveu moitas aventuras. E como vai levar vostede isto? Poño o ombro. Dacho. Ala. Ben, Bueno. rapaces, sabedes que eso pesa polo menos uns 300 kilos. Así a ollo, Bueno, a mellor estou me flipando con tal, pero eso é unha tolería, vale? Eso é un saco de moedas versión xigante mastodonte. Bien. Mentras está sucedendo este evento, dadesvos conta que a garda foi separando a xente e foi empezando a chamar a os convidados, os aventureiros, os novos aventureiros que van aquí por misión do Consello de Salmar. Se reúnanse aquí, préguense que se acerquen. Empezan a gritar un dos subordinados de Gelan, porque ele non vai alzar moito a voz. Entendo que vos achegades, verdade? Sí. Bien. Loctar, telo diante túa. Tes a Gelan a uns 3 metros. Quizáis hai un veterano que se interpoña entre ele e ti. Digo como se o foras a arrancarlle o pescozo, pero nunca o habías tido tan preto para expoñerlle as túas queixas. E parece que agora vos garda certa atención, vos examina a todos de arriba para abaixo, esbozando unha increíble sonrisa. De satisfacción, incluso diría. Oiga usted, Ah, señor mío, señor conselleiro.
Sí. Tranquilo, non? Eu estou aquí por unhas queixas. Necesito que afagan algo cos maleantes da ciudad. Non poden ir por aí rompendo fogares a xente que está intentando vivir a súa vida tranquila. Por eso están aquí todos vostedes, sí. De feito... 35 anos, sabe? 35 anos me levou a min construir ese sitio que eu chamaba o fogar, para que veñan uns maleantes unha noite e mo tiren todo por borda. Isto non pode quedar así. Mas cando che nota a rabia sorrí. Vostede vai a funcionar e podía dar seguridade de que se volve do traballo personalmente lle podo axudar. Porque, e agora empeza a alzar un pouco a voz, entendo que os que estades aquí máis a señorita Elara, a que xa coñezo de antes, están dispostos e aceptan o traballo que eu estou representando ao Consello, son parte del. Están dispostos a facer. Equivócome. E quedes vos mirando a todos. E levanto a man. Sí, por suposto. Sí, se me disculpa, diríjome Lara. Disculpe, é vostede a heroína e Lara, do grupo de aventureiros de Salmas. Tampouco me cualificaría tanto como heroína, pero sí, pertenecía a ese grupo. Quero unha volta ao señor este, sí, creo que estou no sitio correcto, sí. Ben, Continúe. ben, polo Eu menos... escutín falar destes héroes. Morreron salvando un duque, non? Sí, unha desgraza. De feito, temos moitos problemas en día de hoxe sobre Salmars e por eso os convidín antes de que sucedera tal terrible desgraza. Tuve unha premonición, seguramente os deuses me bendeciron co nefasto futuro e por eso están aquí. Agradezolles que chegaran. Tiña moitas esperanzas de velos, a verdade. Sonríe moi satisfactoriamente de novo. Ben, voulle repetir a cantidade de ouro que está en xogo para que se sintan motivados. Porque na carta solo proporcionaba os 400 ouros por cabeza. 400 ouros por cabeza. 1, 2, 3, 4. 1200. Mierda, 1600. Eso vou non cortar de personaje. 1600. Non, Ahora é canónico. Non é canon. Equivocouse. Non é canon. Bien, 1600 ouros. Mais na carta quíxeme reservar algúns detalliños. Vamos a ir contra un barco que a señorita Elara non e os seus compañeiros iban a afrontar. Elara aquí é a súa fonte de información, porque ela xa se encargou de ir previamente a unha das garidas que tiñan estos maleantes e ten certa información que estou ben seguro que lles pode proporcionar. E seguindo co tema dos cartos, os 400 ouros é cando neutralicen a toda esa xente e volvan aquí sanos e salvos. Se non sobreviviran, enviaríamoslle os cartos ou á beneficencia ou ás súas familias. Eso sí, toda a xente polas ordes directas de Liander, eu esta vez non o vou contradecir, queren que os traen vivos. Non lles vou engañar. Se lles dan moitos problemas, mátenos. Esas xentes teñen pinta de xogar con todos os recursos que teñen. E ter cuidado que sobrevivan non merece os cartos que Liander ofrece. Polo tanto, veñan de volta con vida e incluso... Bueno, o Consello xa me falou de rifar a mansión. Non sei se lembra a mansión, Elara, señorita Elara. Como olvidala? Bien, pois creo que lle poden dar un... Creo que se lle pode dar un uso desde o Consello. E creo que lles pode interesar incluso iso. Polo tanto, ves que abre un bolsillo debaixo do chaquetolo que ten,
sacúdio e de repente vese distintos pergaminos para que firmedes vos. Este é o contrato. Solo teñen que firmalo. E danvos... Pásallo aos seus veteranos para que vos faciliten as vosas mans e unha pluma correspondente. Aceptan o traballo. Están a piques de ser os seguintes héroes e de pertencer a un grupo que xa axudou moito á vila, aos supervivintes. Os supervivinte ahora mismo. Bueno, déxeme ver aí, que pon. Puedo cambiar Dache o os documentos. material. Quero ler o contrato. Vale, basicamente un pouco o rollo que che dixo. Non se fan a típica mierda burocrática. Non se fan responsables se a persona morre non sei que, ou todos os pertenencias irán non sei cantos, a familiares non sei que, no caso de que non hai familiares non tal, irá a beneficencia non sei cantos, sabes? Algo... Hai algún tipo de chisme de letra pequena ou cousa así de Non de me cláusula atrevería. rara? Non me atrevería eu a facer eso con unhas persoas que se expoñen por a nosa aldea, por a nosa vila. Non o faría tal. Teñan en conta de que se volven farelle unha festa que toda a aldea os coñecerá. Teñano ben claro. Eso sí. É tanto que Ben, sí. así me gusta. Hai que celebrar sempre unha boa victoria. Sí, estou Afirmo totalmente yo de aí. acordo. Toma, aquí está. Collo el directamente, aparta o veterano. Quédase vos mirando aos demais. E Lara, ti... Díxeno así un pouco en xeral, pero eu creo que ti xa estabas metida no allo. Sabes? O sea... Do outro día. Pero quédase allí mirando a Mirrin e a Loktar. Mirrin, que é o que faz? Eu vou escudriñar minuciosamente o contrato. Hai algo cada vez que sorríe este man. Pero desvergonzadamente, eu sei, vou-me a poñer a repasalo ali. Sí, davos o todo o tempo do mundo. Vamos a decir que vos dá que pasan uns 10 minutos onde ledes. É algo un pouco curto, non é unha cousa kilométrica. Non hai nada raro. No contrato non hai nada raro. Sabes No que contrato é ben indicado o pago. Sí. Bien, de feito... ben indicado o que van a facer co pago se non volvemos. Sí. De feito, vades a ver unha cousa que el non comentou, agora se o menciono, que por cada persoa que traeades viva vamos a dar certa recompensa. Vale, isto é máis mecánica que outra cousa. Vale, dependendo da dificultade do maleante, damos uns cartos a maiores. Non é demasiado, pero son cartos. Como digo sempre. Unha cousa, fora de personaje e tal. Xa pasaron 3 días Sí. e nos morremos. Sí. O que quer dicir que colgaron a Sambolet. Non o sabedes? Eu espero que o colgaran e que o man, cando se enterara de que morreron, foi como merda, morreron, non me van a sacar. Eso non o sabemos. Pero eu podría sabelo. A menos que Lara dixo quedo malí. Que quedarías a mirar a execución do man? Podría pedir que me remitisen si pasaba. Vale. Eu creo que polo feito de que non estuvera alá podémoslo facer cunha tirada e a ver se vemos a Sambalet outra vez. Porque pode darse a situación donde literalmente, como di Martínez, mierda, caguei. Ou que por algún motivo se enteraron do ataque porque alertaron aos gardas e preparou a fuxida. Porque iso tamén pode pasar. Pode, pode. Bien. E que fixo el Lara ca cabeza do Duque? Non o dixo. Ah, bom. Vale, firmo isto e devolvo. Eu firmo tamén, Bien, Martín, dado que xa o mencionaches, canto é a probabilidade de que Sambalet morra? Vouche decidir a ti. A ver, Non un cuentes, 10% de que sobreviva, dijo eu, 10% de que sobreviva? porque Non Teixeiro era Vais a increíble, non? vivir. Vale, tírame ti un dado de 20 e se sale un 1 ou 2, sobrevive. Aí vai, Pode pasar. casi. Morreu como unha rata, se me gusta.
Estás seguro? Sambalet non o sabemos, vale? Non o sabemos. Pero vos Alguén podemos facer a escena colgaron. donde o man iba así todo tranquilo, subindo polo patíbulo, mirando por aos lados, vendo que non estaban nin Blacalaos nin os compañeiros, e dicindolle o guardia ao final: esto está dentro do plan. ¡Crack! O mellor acto que viso Blacalaos na súa vida. Bien. Pois moi ben, moi ben. Alégrome de que firmaran. Son un exemplo para calquera persoa de Salmars. Atención! Bueno, grito a ti, Xavier, que tes unha voz máis forte. E grito ao pregoneiro que ten ao lado: atención, atención! Hai uns novos aventureiros en Salmars a disposición do Consello que nos librarán de todos os males. Empezan a gritar e a xente: ¡sí, vamos, ven! Sabes, un pouco movido por esa agitación do pregoneiro. Entón, despois dos momentos, despois de que a garda viñera e despexara a xente que estuvera ali, os curiosos e demais, Kellan se vos despide. Moi ben, recoméndolles que se acerquen hoxe directamente á mansión, porque deronnos aviso de que esta noite probablemente o barco quede por alá, porque xa pasado onte por ali e xa temos as sospeitas de que hoxe é o último día de que pasen por alá. Sin duda. Veña, compañeros, reagrupémonos na taberna máis cercana. Que facedes? O voso compañeiro, do cal o nome ao mellor escoitáchedes unha vez, e que está cargado cun saco de 10.000 moedas de ouro e unha mula bellísima por detrás, acaba vos de dicir eso. El asumiu completamente que xa sodes os vos, os novos compañeiros. Que facedes, Mirrin, Elara e Lockdar? Eu pregúntolle cal é a súa taberna de predilección, obviamente. A cabra de mimbre, era a cabra de mimbre. A cabra de mimbre. Quedemos algo lonxe. Sabes que hai outro sitio máis cercano, pero bueno, a cabra de mimbre é que vos habían, gracias a Blacalaos, preparado para que puderas descansar. E ti ainda estás viva, polo tanto ti vaste a atar como un clavo ardendo a eso que había acordado Blacalaos. Amén. Perfecto. Pois aprende o paso, compañeira. Vamos, voume no meu cabaliño, É verdad, que ti agora tes 2 cabalos, joder, tes... É un carro. É o carro. Se ti viñeches aquí cos dous cabalos é o carro explosivo. Vin, sí, pero hasta aquí vin solo cun cabalo. Vale. Vale, pois, rapaces, vedes como el Ara sube no seu cabalo de tiro, invertido de puta madre, os cartos, non sei se vai correndo hacia ali ou un paso máis menudo, pero correndo sería moi fácil por feito. Vale, ides ver as calles de Salmars, bueno, xa algún xa levades aquí bastante tempo e xa estás acostumado un pouco ao olor do sal, a eses sonidos das gaivotas, todo o bulicio da xente indo dun lado para outro para traballar a estas horas da mañán, vale, porque son as 7:00 e moi cedo da mañán. É certo que vos convidaron aquí para que tiveredes preparativos suficientes e incluso no contrato vos din que vos poden aprovisionar con calquera obxecto non máxico e unhas cuantas pocións que necesitedes para acabar cos maleantes no seu propio barco. Ben, Mentras estamos indo, eu vexo como o meu compañeiro de apariencia orca parece enojado, poño un brazo no ombro e digolle: bueno, compañeiro, parece que estás ca furia na sangre. Eu non vou estar. Se ti tiraran por terra máis de 30 anos de traballo, non estarías enfadado, e esta burocracia non fai nada. Pois claro que sí, amigo, pero tranquilo. Non hai duda que zafaremos isto. Mira que equipo temos. Pois se non vou eu personalmente, estes non van facer nada. Ás veces hai que tomar as riendas do teu destino. Se viras a desfeita que me fixeron, cago en Dios.
Solo me imagino. Eu non son de aquí, son eu vivo a foras. Eu tampouco son de aquí. Pero supoño Tiña unha granxa que comprín co meu sudor hai casi 40 anos. E estuve ali e despois nunha aldea do lado de humanos. Levaba moi ben con eles. Eu producía cerveza. Tiña os meus porquiños, as miñas cabuxas. Tiña todo. E agora meu pai. Véxome aquí obligado a coller esta roupa bella que teño. Xa apenas me sirve. E levar o machado este que se está máis oxidado que min quise dicir. E agora aquí, a casar maleantes á miña edad. Tranquilo, home. Podo arreglar cheo esa machada. Teño ferramentas para afiar. Que manter o equipo sempre a punto. Moi bien. E vou Vamos a pasando a apañarnos misa. así. Vamos a deixarnos así. Xa non está tan en furia. Eu sigo contento. E tanto que sí, cun cargamento de 10.000 pezas de ouro, 10.000, ou 1.000 platinos, dito de outro xeito, cartos que ao mellor enterrarían a calquera que anda por aquí. Un negocio de vai de saber con animales e non sei que. E o barco que xa non aparece no horizonte. Pero, polo menos acompañado do... Cal era o nome da mula? Moña mula xa chegar o momento de enseñar un nombre. Moi ben, Señor, acompañado. dame un Acompañado. Entón, camiñades. E cerca do camiño que tomades, vedes, un pequeno lado, un pequeno edificio. Podedes darvos conta de que ese é o orfanato de Salmars, o orfanato molusco. Bueno, poñer aquí, al lado donde está, líneas y text. Orfanato molusco. Aí tes. Vamos a decir que pasamos ao lado dele. Podedes ver como Compañeiros, non está nos seus mellores momentos. A economía é algo dura. E despois dos atentados e a xente morta, parece que hai máis rapaces no propio orfanato do que debería de haber hai unhas semanas. esperadme aquí un momento, compañeiros. Eu vou para o orfanato. Pero o glifo por aí non é o bar. Non, pero teño que dar este ouro aquí aos necesitados. Como? E vou, peto no orfanato, pum, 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 pum. Ves unha muller bella desbordada polo griterío e os rapaces pedindo comer por detrás. Podolle axudar en algo? Sí, claro, tome. Solto yo saco que pesa 90 kilos. Veño donar isto. Que es mirando ao saco? Non levará aí algún corpo ou un rapaz, verdad? Abro un pouco para que me A última vez. Arre, carallo! Escoitades vos na distancia, como a vella Esa boca, recuperada. señora. Dicindo, Tome, home. chamando a Procan e a todos os deuses que coñeceu en vida. Ai, pero como este caio o bastón que estaba aí sostendo e agarra Cuidado, home, cuidado. peitiños que tes. DJ. Eu vou sacar load, vou empezar a improvisar unha canción, vale, sobre como esos seonllos, vale, como esas rodillas dunha señora maior cederon ante unha velocidade inusitada no momento en que veu tal cantidad de avaricia e ouro. Avaricia ouro, e gritou, O sea, estamos vou alargar, a canción vai ser alagando a avaricia da señora. alagando a avaricia da señora. Meu Xesús. No tema, señora. Con este ouro poderá arreglar o orfanato e darlle comer a toda esta xente. Xa non máis madeiros podres, non as humidades. Por fin, rapaces, por fin podemos comer carne. Decepción. Veis? Non máis Xesús, al fin celebraremos con 2 chourizos para cada un. E escoítase a oleada de rapaces. Está mentindo, pregunto. Como? Entonces tens que tirar inside, non de test. Claro. Oh, certo. Bueno. Pero podemos manter a tirada. Un 14 máis. No, espera que non teño eso ni de coña, tío. Uf. Bueno, fijo che gusta máis.
Sí, está ben, é unha boa tirada. A muller parece non mentir, pero sí que é certo que vai a ter certas dificultades para organizar os cartos. Ai, pero como vou facer eu para atopar un contratista ben, non sei que... Mais os problemas da xente con cartos. A señora... Gústame moito eso é o nombre da canción perfecta, sí. Eso que vou empezar a cantar sobre o problema da xente con cartos, exactamente. Vou cantar sobre a xenerosidade deste señor que non ten, sabes, non vive nun mundo real de alienado, entón tira os cartos así. E a señora que de repente, sabes, nota como que hai esas pedras, vale, podres de cartos, lle foran a resolver a vida e non as dores que ten, que se dá igual o que pague por elas, pero bueno. Pollo llamar no hombro a señora e díjolle, tranquila. O sea que usted se esforzará ao máximo para sacar partido a esta bonanza que lle chegou á porta. Nunca tema. Sempre vai haber heróis por aí a axudar os máis desfavorecidos. Cal é o seu nome, cabaleiro? Cabaleiro distinto e case sacado... Non sei se estou sonando ou non, pero, meu Deus, Xesús. Porque literalmente ti vas así co peto aí... Pero eso non é importante. O nombre da persona que axudou nunca importa. Importante que ahora estades mellor. Boa sorte, e vamos. Tras uns minutos donde se escoita os vítores, os rapaces, e a vella maquinando na cabeza como vai a usar todo este ouro de golpe, porrazo, para arreglar todo o que ten na man, continuades a vosa senda e vendo como o voso compañeiro acabase de desfacer con probablemente un obxecto máxico máis que considerable nas súas mans. Ben, chegades á cabra de mimbre. Non nos vamos a facer perder o tempo ningún. Ou a mellor sí, porque non a teño aquí sacado, son un melón. Voulle dicindo, boa canción, señor Dracónido. Mirren para usted. Dou a man así, modo agarro yo o hombro, sabe? No, sí, o hombro máis o brazo. Antebrazo. Encantado, son glifo. Chegamos. Uns acompañamentos máis Dios, agradables, unha confianza máis, e chegades e sodes vislumbrados por a costume de Lara de acercarse á cadeira e ter unha cervexa aí preparada. Parece unha cliente importante neste negocio. Lancus, cada vez que ve a esta muller, sorrí de lado a lado e lle pregunta: "O de todos os días?" E lle pon aí a cervexa coa cousa máis exquisita que os vosas narices puderan olir nunca. Pero que vos chama a atención non é este trato favorable hacia a nova compañeira que tendes, senón a cantidade de cuadros, de gardas, de reis por todos lados e sobre todo do noso queridísimo rei Quimbertos Scotti. Grande Quimbertos. Oh, e Lara que xa me trae xente, menos mal. O negocio necesitaba un pouco máis de brío. Mi madriña, pero estes sí que son grandes, carallo. Vinde pa aquí e ponvos aí unha sexta conta pa casa, que seguro que ides gastar máis. E empeza a poñeros unhas xerras de cervexa. Abrazos, e doi un abrazo aí ao man. Feito, a ti ao mellor que desche algo, sabes, máis ou menos na túa altura, non, un pouquinho máis baixo que ti, porque Lancus é grande, é moi grande. Sí. Pero que desche por debaixo. Pero de bolcho, pum, sabes? Ben, mesero, se me gusta. Así como se ganan os clientes de por vida. Pois xa veredes cando comedes algo. Xa vou empezar a ir á cociña, que estes comen moito. María, bótalle aí ao peixe. Escoitades como se vai na distancia. A bebida está boa, a comida é excelente. Este sitio desborda riquezas. E parece que a vosa compañeira ten trato favorable aquí. De que, por qué? Porque por ao mellor ser aventureira. Mirrin, ao mellor isto que buscades, o prestixio que está tendo e que tes aquí diante de Lara. Ou máis, as lendas que pode suscitar a estar tras dela. Non sei, todavía queda moito camiño por recorrer. Queda moito camiño por recorrer. De momento moi divertido este señor que acabo de coñecer. Así que, como imagino que isto é un tabernucho, non ten ningún tipo de apeo ou sitio para subirme. Vale. Os típicos taburetes de excelente calidade que teñen por aquí.
Moi ben, pois súbeme enriba un taburete desvergonzadamente e improviso a canción que viña pensando, vale, iba inventándome pola marcha sobre como noso valeroso heroe vendeu todos os bienes ao chegar ao porto para ir a cederlle unha barra viella a cal primeiro se alegrou de haber recibido iso polo ben, pero no seu subconsciente quizás non era consciente dos problemas dos ricos, os problemas da xente con cartos. Vale, por a sonata que acabas de compoñer e expoñerei, ves que os gardas victorean. No, interpretación. Tírame interpretación. Vamos a xogar. Interpretación. ¡Vamos! Interprétame esta. Interprétame sale esta. algo decente. Efectivamente. Vale, vamos a tirar outra vez. máis risa. Moi ben, recibes 20 euros. Moi ben, tiro ali, efectivamente, abro o portaloudo, vale, que é unha pequena mochila. E eu tiro ali aberto para que boten os manos. Deixa voltar. Loctar, Eu. ti podes ver como a xente está o pasando ben, como te invitan a cervexa, non sei se aprobache sequera, pero aquí non che están indo ao gran. É dicir, dixéramos de que tiñedes que ir a unha mansión, pero non estades indo ali, fuchedes a unha taberna. As cousas non se Perfecto. solventan sin acción, e parece que isto se está demorando demais. Estou seguindo o ritmo da canción golpeando a Golpeando mesa agua. aí como pum. De feito ves como se poñen a cantar os seus compañeiros. Isto é serio. Isto non é nada serio, a verdad, Pero que isto sé de paso. Ao mellor Non sí, sei. pode ser algo de paso. Non sei. Non sei que esperamos que temos que facer aquí, pero... Lara, ti ves que o teu Deberíamos- compañeiro está... Eu creo que eses sentimentos que está ahora pensando como que os podería expresar facialmente, vamos a decirlo así. Non é moi dado a gochalos. Que pasa, compañeiro? Canto tempo máis imos botar aquí? Pois primeiro teremos que poñernos ao corrente do que podemos facer e de como estamos. Que non estamos con eso. Sí, porque che iban a arreglar a hacha para poder ir equipados correctamente á misión. Se non é necesario, unha hacha, por moi roma que estea, sigue facendo a súa labor. Sí, pero mellor que faga a súa labor de unha que non de 4 golpes. Xa perdí nece- 3 compañeiros, non quero perder máis. E a necesidade de parar a beber é así. Non creo que sea necesario gastar aquí os cartos. E hai que repoñer forzas. É agora de xantar. E os teus compañeiros parece que están pasando en grande. Levanto, me empiezo a aplaudir. Aí a xente bailando Eu tamén, aí. todos aí a bailar. Acabas de tararear unha canción xudía, Kike. No, Sí, creo que sí. Falo para os ointes que conste que o meu personaxe non estaba facendo eso, vale? no, basta. Eu bailando. Vale, continúa, Lara, perdón, non quería facer a interrupción da peor maneira posible. Quizáis os teus compañeiros tamén se teñan que equipar ou precisen buscar algo. Pois esperarei aquí que terminedes cos vosos que faceres. Ti precisas algo? Se me necesitas estarei aquí sentado á porta, aquí sentado. Moi ben. Un sillón, un bo sillón, a verdade. É bastante cómodo ver como estes ricos gastan os seus recursos en cousas que non son necesarias. Ao mellor che pode joder a idea de que ti tuveras que traballar tanto para labrarte unha pequena casa que non estaba quizáis á altura de estas cousas tan ostentosas, pero era túa. Era o teu traballo, Loctar. Era o meu traballo, Como os pilles, como os pilles, Vai a ser pouco os kilómetros que tiñan que correr, porque non van a correr. Non lles Vayan vas a preparando os osiños. Que vayan preparando os osiños.
Bien. Pasan esos momentos donde vedes a Loctar aí así, e vos estadlo pasando ben. E chega esa situación donde nos temos que poñer todos en coñecemento. E Lara, a ti vouche entregar, vale, ti vas a ter os papeles de Bracalabos que gardabas sobre as notas que habíades ou tiñades da mansión, vale? O máis importante de todos é aquel papel que habíades atopado na habitación de Sambalet donde aparecían unhas señais, vale? Se me Sí, o das permites. indicacións. Xusto. Non vamos a ser parvos, non vamos a darlle máis voltas a complicar pois máis o choio, vale? Vamos a decir que o teu personaxe tuvo tempo de prepararse nestes días, polo tanto, poñoche xa está, lembrocho, é o que quero dicir. Non somos parvos. Vale. Polo E tanto, basicamente non lo conta para que non teñamos que andar aí a... Sí. Eso é. Eso Ok. é. Conta-vos Conta toda a todo, historia. De todo. feito, o papel acabo de poñer ahora mesmo, xa non recordo. Sí, é o último dentro de Loot. Vou sacar ahora mismo polo chat para que o vexades todos. Sí. Porque eu entendo, Lara, aquí corríxeme ti ou ti decides como marcas o que o teu personaxe quere facer. Pero eu entendería que na túa mochila, no bolso, chamo como queiras, terías todos estes documentos en unha das mesas que tedes preparadas para vos, onde estaban antiguamente os teus compañeiros, pumba, sacas todo e expós o material. Se ten as cousas de Bracalabos, ten a mochila de contención. Ten a mochila de contención. Creo que ela non se deu conta, pero preparei yo outro día. Correcto. Porque non o vin, non mirei. Espera un momento. Tes a mochila de contención? Non a vexo. No. Entonces ao mellor fixen algo mal. Entonces non me preparou, minteume na cara. Sí que tes. Fíjate, no Iron Onde Pot. está? Sí que tes. Está dentro Por do... que vai todo no Iron Pot, tío? Porque- Non vai ir no Iron Pot. Non sei, pero incluso che puxen a obra de Brocan, vale? A pistola, o rifle que estaba facendo, os restos del están ali. Tes un mapa e tes a entrega ao Primo Berric, eso está no carro, vale? Pero está aí de referencia. Sí. Vale, e incluso tes a capa de Edras de Brocan, vale? E tes unha pequena pedra que No, a había capa de topado Edras pé. roubaronlle. Non lle roubaron. Non lle roubaron. Non lle roubaron. No. Desnudaron, pero non lle roubaron. De verdade, está grabado. No, devolverlle a roupa, de feito. Claro. Tes tamén unha pedriña que seguramente che deu a curiosidade de vela, vale? Vouche identificar porque, insisto. Unha bola de cristal. Un libro pornográfico está aquí. É verdade, está aí. Claro, de feito, vos ides ver eso, o libro pornográfico entre o seu material. Vale? Ides ver a sensual Tiño doncella Alvariño e argoniana. Bueno, dracónida, claro. A sensual. Ui, a mellor a Gabriel interesa, Por ser dracónido. Claro, racismo ante todo. Xa vexo. Vale. Vos me decides que é o que facedes. Vale. Pois, entonces o plan basicamente é vamos ali, facemos unhas señas e o barco acércase. Debería. En principio esa é a teoría, non a chegamos a comprobar. Temos algunha forma de subirnos ao barco, unha barca ou algo? Ali Sí. había unha barca. Sí, pero ademais isto, Lara, ti sábelo, vale? Ti falaches co consello. Hai gardas que están expostos alá, vale? Están preparados aí non me sale, na mansión para surtirvos dos recursos necesarios. O consello non vos vai a proporcionar máis de 2 gardas que vos van a axudar a remar, vale? Ahora, se os convencedes que vos axuden na refrixeria, xa é outra movida. Moi ben. Iban nos proporcionar con pocións, dixestes. Pocións. Sí, claro, pocións. Non sei. Winston. Teño. Sí, coñezo a un tipo. Vale. Hai aquí un tipo que ten de todo. Vale, entonces deberíamos coñecer as nosas habilidades para saber de que é capaz cada un para poder traballar en equipo. Sí. Como a líder do grupo deberías empezar ti. Eu son unha serva do Deus Pelor. Un chamada por el nesa mesma mansión me recoñeceu.
baixo a súa orden. E pouco máis, eu crecín nunha granxa. Estás Caballero. curtida, Lara. Levas 3 niveles aquí en Salmars, fostes a mansión, sobreviches e pasaches por Teixeiro, evitando a morte por o azar e o destino. Pero iso non o sabe nadie desde aquí presentes. Sí. Descúlpame, Lara, non é que teña nada en contra de que contes as túas experiencias e aventuras, pero estou me referindo ás túas capacidades no combate. Que farías ti nunha situación de combate? Perfecto, eu basicamente dedicaríame a curarvos. Moi ben. A Usted, miña puntería non é moi certeira, pero a veces acerto. a mínima axuda sempre é aceptable, mentras fagas o que podas. Eso se intenta sempre. Usted, Mirren, que... Bueno, usted como verá, bueno, señala la Budval en su caja. Soy un bardo. alentas a xente durante un combate. Forma de decirlo, también puedo hacer magia, dedicarme a otras sutilezas. Miro que los guardias no me vean. Vale, un Y man preparar el de moitas habilidades, lo digamos. Y también sé cantar, oiga. É moi ben, ademais. E agora miro aquí a... Desculpe, compañeiro Orco. Non... Penso que non me dixestes o teu nome. Non, eu son Loctar. Encantado. Eu fun nos meus tempos mozos, era un mercenario. Fun un guerreiro como moitos da miña especie, pero digamos que eu supen cando enterrar a hacha e poñerme a traballar dunha forma que valera a pena. Pasa que, bueno, como podes ver, agora xa son a carcasa do que fun, pero, bueno, sigo... ou creo eu que sigo sendo un oso duro de roer. Eu con gusto poñerei o peito por vos se vos me apoiades neste labor. Vale. Por último, eu intento sempre estar na vanguardia, pelexando. Non dudedes que o meu escudo e a miña arma sempre estarán ali diante. Cal é a súa especialidade? Pois podo atacar a distancia mediante o meu tridente ou máis a cercanía cun unha espada, e teño algunha que outra dote de curativa. Maravilloso. Perfecto. Vale, pois ahora que xa sabemos o que facemos, hai que brindar outra ronda. Fajolle unha seña ali ao man que nos traia outra cerveza. Sí. O man non vai a deixar de tirarvos cousas sempre que pidades, Polas nosas aventuras, compañeiros. Levanta Puedo brindar por xarra. eso. Por que non? Digo que puedo brindar por eso. Así. E miro pa Loctar. Eu non bebo, o sea, eu non collín ningún vaso ni nada. Decepcionado, ves? Se puderas ver a cara do man, pero... No. Un momento triste. ¡Dios! Un momento. Pois ala, Quer ser teu pana. é verdad. Bebemos. Agora, Aí. o que ides facer é ir co carro de Lara e os seus 2 magníficos cabalos de tiro ata alá. Primeiro tendremos que ir buscar as pócemas, non? Sí. Pero podedes ir facendo no carro e así chegades antes. Non sei. Poderíamos. Non está tan lexos como para poder coller o carro. Isto tamén é verdade.
O que vos gustedes? Que é o que ides facer? Quero que me digades. Aparte, sábese ben que nestas zonas portuarias a garda preocupase moito cando non se pasa bebendo e colle o carro. É certo. É totalmente certo. Te pinta que a guardia de Salmars é un pouco intolerante, non lles parece? Pode ser. Bueno, vendo que está ás 8 da mañá, 9, sabes, bebendo e botando cartos ao primeiro borracho que toca unha canción, pois... Bueno, era unha boa canción. Hai que valorar o bo traballo. Di aí. Perfecto. Requiere esforzo e traballo. Levántame. Pois veña, poñámonos en marcha. Genial. Abandonades entón, Lancus despídevos e ides a ir directamente á taberna de... perdón. Ah, de Belloes! A de Belloes. A ver, yo es. A botar os nosos respetos. Mirade, que oco! Mirade, Sí, está sí. destruído. A ver, se E queres que? facer o camiño largo para chegar á taberna de... A taberna, joder, ao comercio... A taberna Mirade, de Belloes! A taberna de... Pasades cerca da taberna de Villois. Veña lá, me veña. Má, que fochanco, non? Mire, Iría sáqueme unha sin foto. Non hai animais fotos, sin pero carro. sáqueme unha foto. Aquí está, mire, Un cadro. Pínteme un cadro. Pínteme un cadro. Sin problema. Pínteme un cadro. E empezaba a pintar. Vale, Vou cantar unha canción triste, vale, sobre a mala xestión do Concello a cal desembocou en que fora polos aires. É a xubilación do vello Belloes. Do vello Villois. Duro. Fixe un sketch do buraco. Fixeches un sketch do buraco. Fixo un círculo nun papel. A forma de Grade. todo. Vaya por Dios, un 5, Jesús. Sí, foi unha merda tirada. Vale. Falta un pouco de detalle, así. A ver, é o primeiro esbozo. Home, sí. Ademais foi en 5 minutos, non tuve tempo. Meu Deus. ¡Ah! Oh! Que fai aquí usted? Quen Non é? é aquí. Señor Contacabras. Cando entrades, Lara, a túa sorpresa é moi É un hombre de pouca grande. confianza. Porque diante debería de estar Winston. Sin embargo, atopámonos aquí con Contacobres. Velo derrotado, dolorido, aínda entristecido pola nova despois de ler o periódico. Porque o dixéchillo ti. Dixéchillo que o seu primo morreu. No. Bueno, supoño que sí, claro. Tu vas Quería ver as súas vagoas en primeira persona. Tiven 3 días, así que sí, que me pasaría. Pa un que sei fijo que entra en familia. Decheslle... Vale, de feito, efectivamente, podecheslle dar a obra de Brocan que a conseguiches do seu corpo, non? Antes de acabala. Sí. Que dale, Lara, Y parece que tienes nuevos compañeros. Parece. Sí. Hoy Winston no podía estar por aquí y me dijo si podía pasarme. Estoy haciendo algo que, bueno, no estoy acostumbrado a hacer. Y me he pasado hoy por aquí. Le estoy echando un cable al amigo. E que tal o levas? É complicado. Despois de moito tempo sen ter a Barrick por aquí, a hora que habíamos atopádonos xuntos, ves que vedes chavales que está jodido, Eu vou acercar a este señor, vale, que non coñezo de nada. E vou dicir, entendo, compañeiro, que se trata dunha pérdida dolorosa. Pero quizás o seu familiar non quixera que o recordase así, senón que recordase os vos momentos que vivo con el e quizás incluso que cumplira algún dos seus soños. Ves que dio o seu nombre en baixiño. Sí, o rompeferros, estamos feitos de outra madeira, de outra pasta. Vou asonte el, arrodíllome e doi un abrazo. É curioso a Deixa escena. o todo. É moi curiosa a escena.
Sí, o home super grande que se rodilla, no, yo doy un abrazo así. Hai que ser forte nestes momentos duros. Loctar, Levanten. ti podes ver como o vello anano, o señor Contacobres, o primo de Brocken, e cae unha pequena bagua polo ollo. Que crueldade. Ben, cando tedes este momento motivo, agradecelo con unhas poucas palabras. Parece que lle pillou de sorpresa este abrazo que lle dedicou ao noso compañeiro Glifo, e vos pregunta directamente que é o que queredes no día de hoxe. Non ides a coñecer a Winston, non está disponible, tuvo que salir unhas tarefas e el está atendendo estes encargos. E Lara, ti sabes que o home está, bueno, xustificando certas accións que non debería como axudante na súa tenda, vale? Por seu último plan que tiña saliulle mal. Vale. Viñamos buscar unhas pócimas. Débolas o consello ou algo así. Eso creo. Que se ven a Lara por aquí, apajalas. Porque hai No, no. Winston, que senón este papel a mí non me vale. Sabes, Ves que colle o papeliño e vos dá unha pócima a cada un, 4 en total. Vou volas a poñer. Non sei se queredes algo máis. No, porque temos que traer os bandidos vivos. E des outra vez de aventuras. E quedas aí mirando a Lara. miro co cara de pesar. Non ido con cuidado. Eso Traede cartos e despois xa pasaredes por os meus negocios. Ten esposas. Algo que sea máis fácil a prensar os... Pois deixame mirar. Winston aquí ten moitas cousas. A vez que empeza a mirar por detrás. Fai ruidos na tienda, empeza a tirar cachivanchos dun lado para outro. Te joder, este Winston non ten as cousas aquí ordenadas ni nada. Bien. Sí que ten. Vainos a acabar traendo. Vale. Vas a ver que ten uns manacles que valen unhas... Está máis caro do que debería de estar, vale? Vale 2 pezas de euros e 5 pratas. Carallo. Ou se non, dixe que podes comprar cáñamo. Un excelente corda de cáñamo. Podemos romperlle as pernas e xa non se moven. Eso Pero entonces temos que cargar con eles. Eso non estaría ben visto, Loctar. A Torturar... cuestión é traelos vivos. O sea, a forma de restringir os seus movimentos, eso non está no contrato. Oye, Kike, Aparte, a escoria non merece outro trato que ese. Depende do nivel de escoria, meu amigo. Escoria é escoria, dá igual, non ten niveles. duro. Non é mesmo alguén que rouba un pedazo de pan que alguén que mata a unha familia. Ou impondrías yo mismo castigo a ambos. Eu non son xuez, amigo. Eu vivín unha mala vida cando era máis novo. Mais non me quedou outra que pagar polos meus pecados. Como se pagou outro? Moi ben. Pois intenta poñarte nos pés dos demais, Kike, sin romperlos. deberíasme quitar a obra de Brocken. Sí, dalle a eliminar, saca, clic dereito e elimina. Increíble. Bueno, Ben, unha vez o sea, eu entendo, comprades os cacharros, as esposas super caras. eu miro pa Lara. Eu non teño diñeiro suficiente, claro. Canto costa? Canto costo? 2 euros e 5 pratas. Están caras de carallo. O sea, as Nada. esposas costan 2 euros. Sí. Ves o problema, pau eu.
Non, apago eu. Vale, cantas colledes? Bueno, Solo unhas? Nada Non máis? sei, es que non me digan. quero dicir, non será mellor en vez de esposas levar cordas. Eu xa o xuxirín. E se non Joder, tamén como podes vexades. improvisar con raíces e outras plantas que hai polo Vamos a ir entorno. nun barco, non creo que haya Seguro que hai cordali. cordas, sí, pero raíces e esposas non creo. Vos me decides. Levades estas ou non? E cantas Eu levades? levo unha corda en riba. Meu Deus. Xa vos digo, eu levo unha corda, se queredes. Teño. Moi ben. E se fai falta unha manta, tamén sirve para atar a xente. Pois se estades dispostos, podemos partir. Moi ben. Entón, despedides vos de Contacobres. O home sen moita alegría no corpo vos despide. E continuades. Continuamos o viaxe hacia o que debería de ser a mansión. Vamos a ubicarnos no mapa de Salmar, porque vamos a narrar o que vai a suceder. E agora ben, vamos a facer un pequeno fast forward ata o que é a noite. Ides chegar á mansión, os gardas van vos saludar, van vos a facilitar todos os materiais que te necesitedes e vamos a vamos a facilitar a axuda de 2 gardas. Co bote que estaba na parte de abaixo, esos 2 gardas van a remar por vos, no caso de que teñades que acercarvos ao barco. Os gardas en cuestión, un chámase Ron, que era un manco que Blacalavos había feito un pequeno trato a cambio de cambiarlle a quenda do traballo, e o outro, se mal non recordo, Galadriel, sí, Ezequías. Ron e Ezequías son os 2 que vos van a acompañar. Dentro de aquí, dentro da mansión, incluso ides a ter roupas, distintos equipamento, vale, roupaxes do que serían os contrabandistas que o anterior grupo había eliminado. Alguna roupa para probar pasar de improvisto. E comentanvos, ou Elara vos di, que teñen sospeita de que utilizaban o primeiro piso para comunicar sinais. Por que chegaron a esta conclusión? Primeiro, porque, As marcas. claro, xa habían chegado á conclusión previamente, xa habían exposto ao antigo grupo esta teoría dende o Consello, na ventana, mesmamente. E, a ver, segundo, había unha lenda donde, dende a mansión, decían que se vían luces fantasmales. Non era ningún luz fantasmal. Eran as lanternas. Polo tanto, ides a ser provisionados co comida á hora de comer, ides a ir preparados e ides facer algo máis. Ou dou ás 9 da noite cando empezan as primeiras sinais. A ver. Adiante, se queres facer algo. Déxeme ver. Hai certo nerviosismo no ambiente por parte dos gardas. Saben que vai a chegar un barco grande. Vos, lóxicamente, podedes notalo, é dicir, o ambiente notase tenso. Polo tanto, vos me decides. Vale. Como vamos a facer isto, compañeros? Pelexamos de primeiras ou... Eu casi que non sei se sería mellor intentar infiltrarnos, ver o que hai despois. Moi ben. Por si se desixeran de cousas que levan. Vale, pois eu diría que Mirrin sería o máis adecuado para falar. Sendo bardo, a súa retórica supoño que será excepcional. É unha proposta interesante que vostede fai.
Eu e Loctar podemos quedarnos máis atrás, facernos pasar por músculo. Se fai falta intimidar a alguén, non creo que teñamos problema. Vale. Vale. Non sei como ides a facer isto. Eu entendo que durante o longa da tarde vos equipades coas típicas roupas de bandidos. Sí, poñeríamoslo sobre as nosas roupas. Sí, é dicir, mismamente incluso podes ver como o glifo pois rexeita sacarse o casco e se pon unha especie de turbante que lle oculta prácticamente toda a cara. Costumes. Cousiñas así, non? Asumo, glifo, ti decides o que faz co teu Sí, sí, muñeco, sí. pero parece Póñome un mantón por enriba. Vale. Claro. Os gardas dirían vos eso, que eles estarían dispostos a remar no pequeno bote de remos onde podedes coller bolos 6 e pouco máis. Pouco máis. E entón, coa chegar da noite, a luz baixa, a oscuridade cubre todo o horizonte, a mansión, e a iso das 9 e pouco podes ver as primeiras luces na distancia entre a lixeira brétema que se forma no medio do mar. Vedes unha luz que se mantén durante uns 3 segundos. Apágase. Emites unha luz, un segundo, córtase. Outra luz, un segundo, córtase. E outro luz, outro segundo, córtase. Non volve a ver nos seguintes segundos unha luz similar. Que facedes? Respondemos ca primeira parte do papel. Cal é a primeira parte do papel? Describímoslo, porfa. Pues XX. Código Morse, non? Eu teño unha linterna de ollo de boi. No, temos unha linterna lixa para eso, non? Sí, claro. Ou prefieros? Vale. Entón, respondeslle... Dime en longo, curto, sabes? Sí, porque vai ser máis sinxelo. A X é curto, non? Sí. Pois Podría ser. sería 3 veces curto. Vale, dille curto. Vale. Volven a facer a mesma sinal. Longo, curto. Ah, hostia, que o primeiro é unha raya de inicio, vale, pois sí. Longo, curto. Non vin a raya. Que sinal lle facedes agora? Parece que vos acaban de responder. Pois curto, longo, e iso 2 veces. En total. Vale, vamos a responder con 3 longos. Que facedes? Pois a terceira parte son os 3 longos. Sí. Acabamos de responder con eso. Pois sí, de volta. Faz de volta aos 3 longos. Sí. A ver, isto pasou moito tempo, pero isto sabíamolo. Non me acordo como era. Sí, solo fai 2 meses, sabes? En verdade nunca vos dixeron que é o que significaba cada cousa. Ese é o rollo. Seguro? Sí. Ti estalo confundindo co papel donde estaban as palabras en Hobgoblin. Eso sí que vos lo dixeron, pero este... Está grabado, Podémolo mirar. Despois. Dai. E dicir eu... así que o dixo. Despois de que Decir fagas despacho. esas 3 sinais, Lara,
non vai haber resposta. 10 minutos despois, esperados o tempo, volve a repetirse esos 3 longos. 10 minutos despois, o sea que ti me dirás que é o que farías. Mira os meus compañeiros. Podo tirar unha inteligencia. Sí. Podes tirar todos os que gustedes. Ui. Nin idea. Ao mellor O sea, necesita responderlle outra vez. Ou ao mellor non tes nin puta idea. Pero nin puta, Pero nin O sea, puta. Eu non estaba aquí, non vi nada. Pero desde logo o que hai que facer é actuar de alguma maneira. O barco está ali, vese, está alumbrando. Vos queredes tirar inteligencia tamén? Eu creo que hai que ir ali. Vamos Giro para meus lá. compañeiros Vamos para lá. Eu digolle, vamos. vamos para lá. Cal é o plan cando este barco chega aquí? Cal é o plan? Asaltámoslos e... Pero seguro que vai vir o barco. Eu creo que é ao revés, para ir nós para ali. A ver, eu o ainda barco sei non ten menos. ninguna maneira para atracar aquí. Lembro vos Hai que que ir ata lá. isto tiña unha pequena gruta, vale? Espera, fixeron... Eles que fixeron? O primeiro e o terceiro. 3 longos, o último que fixeron foron 3 longos. Sí. Non fixeron o segundo? No, O segundo no. fixémolo nós. Pois entonces Fixeron- fai solo o segundo, lo? É que xa se fixo solo o segundo. Pasa que No, depois porque- a maiores. Porque antes empezamos repetindo. Entonces fai solo o segundo. pues O mellor é algo estilo de... que hai que facer en cada caso, sabes? De primeiro eles fan isto, nós temos que seguir con un, e eles fan o terceiro. O que pasa é que, como xa o fixamos mal, seguramente xa sepan que non somos os mans. Proba a facer solo o segundo. Probamos. Que pode ser mal. Corto, longo, corto, longo, corto, longo, corto, longo. Facedelo outra vez. Respondemos da mesma maneira. Longo, longo, longo. Vale. Vámoslo. E preparadvos para combate. Pero non íbamos a falar. Sí, pero, o sea, A estades ver, de preparados primeiro porque vamos a han de falar. sospechar algo. E non será mellor levar algo como se fora mercancías ou así, para que non sospeiten. Tranquilos. Abro a bolsa. Teño aquí 10 kilos de ferro e 10 kilos de sal. Si que os ten. Por si fixeron falta. Non é broma o que está a decir. Si que os ten. Sí, enseño vos. Teño 10 kilos de cada cousa. Por si Tanto acaso, podes nunca cargar. sabes cando che fai falta sal ou ferro. Xa, a sala é importante. Pois vamos. Remede, remen. Ben, subides en procesión a un pequeno bote preparado para zarpar. Os dous gardas tiran desde atrás, pensando en que non deberían de tirar coa xente subida, senón neste caso deberían de poñelo á agua e tirar despois, cando tiñan a oportunidade de remar. Coas costas un pouco máis reventadas, súbense ao barco, póñense nas posicións e empezan a remar. Eu non sei vostedes, pero a mí non me pagaron para subir ao barco. Eu vi o que lle pasou a menor. Chitón, cállese. Es que outro joder. Valeiro, poño a man no ombro. Chega o momento en vida de todo home no que ten que decidir de se é un héroe ou un cobarde. Eu sou un cobarde, eu sou un cobarde. Pois Claro. claro. Este calado. Non ten por que decidir ahora, este pode que non sea o teu momento. Pero intenta non chamar a atención, porto que Ezequias outra vez. non seremos capaces de protexervos en caso de que todo salga mal. Coidade de vos, Está derramando. doulle dúas palmadas. E pasan... vamos a adiantar o tempo. 50 minutos o estades remando. Carallo. Mira, e son uns hombres fortes. Estos homes non teñen dar visión ninguna.
Dale grazas que cada 10 minutos están dando esos sinais e podedes conducilos medianamente, porque a brétema e a oscuridade non axudan en absolutamente nada. O mar é como se fora unha gran oscuridade, como se incluso a barca non estuvera nadando, e o único que vos dá a garantía de que estades no mar é as salpicaduras, o remo que levanta a agua, como se escoita o oleaxe rompendo e as olas movéndose. O xei vento non é un bo día para sacar os remos. Na distancia podes ver a silueta do galeón, a fantasma do mar, chamábano así. Así aparecía no contrato. Tedes uns momentos antes de chegar, antes de que podan decir, están aquí. Vale, vou poñer rapidamente os harapos estes para parecer un mariñeiro, coller a media linterna de ollo de boi e cando estemos moi preto vou encender e alumbrar cara ao primeiro que saia pola borda. Ok. Alguén quere dicir algo máis antes de lanzarnos a abordaxe? Como quen di? No, abordase non, o sea, a ver, de repente non estamos achecando, que o sea, A abordaxe da situación. que jocos. Vou escribir unha cantiga sobre Basta, basta. os despachos Os despachos, Ben, vou declarar xa agora. O mapa, vale, é o mapa que trae a aventura. Meu Por tanto, Deus. está distribuído en distintos planos por alturas, vale? Bueno. As plantas reparten da súa maneira. E o barco que tedes vos, o pequeno bote, está... Mierda, non tiño a chuleta de babor, estribor, popa e prop. Espera un momento. Espera un momento que vou a... Estribor dereita, Sí, babor... popa detrás. Sí, pro adiante. Vale, aleta diante as dúas e a mura detrás as dúas. Barco... Sitios. Mesana, cangreja, maior. Aquí está. Bien, vale, fantástico. Eu sei de barcos. Menos mal, alguén sabe. Ben, como ben comentábamos, o barco está virado ao babor para que podan mirar a costa. Podedes ver que efectivamente hai uns cuantos mariñeiros e un home calvo con bigote con a cara de poucos Pregunta. amigos mirándovos na distancia. Estamos lo vendo realmente ou non? Sí, de feito, aí o tedes. Vale, era por saber se habías cambiado o mapa, non o estaba vendo. No, Que guapo, non, ¿no? non cambiado. Vale, o que comentaba antes, vos non estades no barco aínda, estades no mar, Sí. vale? Esta é a parte de arriba, vale? Upper deck, vale? E o que vos vedes son os dous mans que están no babor, vale? E detrás o home calvo co bigote. Cando vos ven, bueno, son alumbrados o primeiro pola lanterna de buey de Mirrin. ¡A del barco! Vou sacar aquí os tokens que están xa a molestar. Un puto Anda, Majima. barco. Un puto Majima, tío, É increíble. Majima. Sí, É Majima. é un puto Majima, joder. A ver. ¡Oh! Sigur do ollos de serpe. Sí, sí. Sigur do ollo de serpe. Aquí non é ese tal Majima. Majima. Que lo? Fala vos o home calvo con bigote. Onde está Sambalet? Non sabíades darlle a lanterna onte nin hoxe? Digolle, Sambalet foi detido. Como detido? E quedase mirando ao Sí. capitán que está na parte E de... enseño... Vou facer un minor illusion, vale? Para convertir un papel en un papel que ten como unha cara de se busca de Sambalet tachada. Parece ser que o colgaron onte non me acordo, o pueblo de Mala Muerte que hai ao norte. Estamos mirando. E Non lle estou mentindo. onte... Cando o colgaron? Teño entendido que onte. Onte. E Sí. vos non sabíades o protocolo que había que seguir? Tira Deception. No, a verdad que me tiro.
Tiqui, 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 tiqui. Vamos a mencionar un punto importante. Os gardas tamén van disfrazados, vale. Vale, ves que o que acabas de decir, quedanse mirando. Este home quedase mirando a figura desde a altura, desde a parte superior, que vos escrutina con ese ollo san que ten. E entón fai un pequeno xesto. Que vides a facer ao barco? Di este home desde a altura. Parece que vos está... E buscando novas ordes. Sambalet non está e algúns somos bastante ambiciosos para esta empresa. Novas ordes. Sí. Di o home. Quedase mirando seriamente mentras damos pasos á cercanía. Entenderás que os novos reclutas quedamos un pouco orfos cando atraparon a Sambalet e mataron a parte dos membros. Cal era o nome do axudante de Sambalet? Do axudante de Sambalet, dixo que chillaba mentras o... Estou pensando. Ves que están levando as mans ás armas. Están empezando a sospeitar moito. O axudante de Sambalet. Eso tiñe non que sei, ser que... en todo caso. Claro. Xa, pero que eu non recordo nombres. Oye, De nada. xente, un momento. Hai un que o mellor acordades de puta madre, porque foi un meme, O home do, Sí, claro. do cocido, pero non recordo como se chama. Pero disme eso. Sí, claro. No, díjolle a Elar, o sea... O sea, home do cocido, haberedes dis. contado o meme do home do cocido. Dígolle, refires ao imbécil que facía esa comida tan horrible. Pedían nombres, non feitos. Non me acordo, como entenderás, solamente tratei con Sambalet É directamente. dicir, Ujú. vos viñechedes aquí a esperar ordes. Sí, Pues, a Sambalet coñecémolo, digamos, no camiño. E que eu quero estar preparado para que cando un man se poña como para atacar, metolle un... Tírame percepción. Os que están indagando, mirando fixamente as accións destes mans, a calquera dos que están nas dúas plataformas, me tirades percepción. O único que non pode facer é Mirrim. En todo caso, é Lara se se puxo a falar, vale? Porque Mirrim está falando directamente con esta persoa intentando enganar. Non ten a súa atención aí. Sí, sí, sí. Vale, pois Loktar e Lara. Lara. Isto, é que non atopo a miña ficha aquí. Non topa ficha, tú non ten. Me puedo girar Lara, a ver si no queremos girarla. Ai. Señor. Bien. Vale, pois Loktar e Lara van a ver que moi sutilmente o capitán do barco, Sigurd Ollo de Serpe, está lle dando unha seña a alguén para que faga algo mentras está a falar con vos. Están preparando algo chungo. Eu se non o vexo non podo facer nada. Sí, pero eso sabe o Elara e Loktar. Que Loktar, non sei se dixo justamente Bulbo ora. Probablemente. Non dixen. Non dixen. no. Vale. Entendí alguén que dixera eso. Que din flipar. Alucinei. Vos me decides, que facedes? Voulle dar un pequeno toque no ombro a Glifo que teño ao lado. Lanzolle o tridente a Sigurd. Tiramos iniciativas en todo caso. No momento en que estades a falar aí, vamos a tirar iniciativas. En o momento en que este señor faga o mago de ir a tirar algo, vale? Sabes eso? Sí, o sea... Puedo decir, quito má capa, Sí. quito má capa e digo, bueno, señores y señores, deposen sus armas y prepárense a ser arrestados o asesinados. Mi madriña, chaval. Somos Vale. la justicia, abran paso. ¿Cómo se tiraba esto, tío? Arriba. Quieta. Sí. Socorro. Vou cambiar a musiquiña. Meu Deus, no, por favor. Música, paramos aquí e combate. Vou tirar os dados.
Non está a miña iniciativa. E tiran os dados. Unha pregunta, estamos no barco ou estamos fora todavía? Estades Estamos fora do enriba. barco. Estades fora do barco, colegas. Vamos a poñer isto aquí, por se fan falta despois. Aí estamos. Un momento que vou tirar todas as iniciativas dos NPCs. Estou vendo un 1. Haberá máis de un. Vale. Os gardas que están adentro sinten que hai algo mal, pero sen unha orden clara o que van a facer é utilizar a súa acción para esquivar. Por lo tanto, os dentro non van a facer nada. Este é o primeiro que usa a acción de esquivar. Este, cando veo que o seu capitán se altera, parecían que todos estaban preparados. O que vai a facer é sacar a súa besta. Ahora é, a quen lle disparo primeiro? Hostia, acabas de rolear a iniciativa ahora. É que non a rolín antes. Tedes todos tirado iniciativas? Sí. Vale, retiro o que dixen. Glifo, dalle. Oh, man. O que decías, perfectamente válido. Sí. Cum- A canto está? A 20 pés, non? Vamos a... Realmente non está aí, vale? Estaría... Díxeme... No borde do barco falando con nós. Sí, a uns 15 pés de altura. Vale, pois... 30 pés de lado. Este mapa ten unha cuadrícula especial, vale? Igualmente, pégalle onde está a distancia. Non sei se hai algunha parede que o che permita ou impida pegar, pero vou xa a mover. Vale, dalle aí. Xa non hai cobertura de ningún tipo. Ok. Eso impacta. Brete. Brete, ma. Vai, parece que un texto aí que se mantuvo. Uf. Boa, hostia, meteches. Que faja unhas tiradas de salvación. Ajá. De que? De constitución. Ok, vamos a mirar. A ver. Constitución. Ah, claro, joder, esto no, ahora estaba flipando, era tontísimo. Superada. Sí. Vale, pois agora uso a miña movimento para subir ao barco. Wow. Para subir ao barco. Sí, son canto é de altura o barco. 15 pés desde a parte da agua. Ademais, mitad do non hai meu ningún movimento. tipo de... Estades a unha distancia do barco. O barco é isto. Vos estades aquí, Nos estamos donde? a 20 pés. Todos apiñados aí, estades no pequeno bote. Vale. Estades a 20 pés do barco. 20 pés. E logo tedes que subir. Non hai cordas postas. Como vou saltar, É un atletismo para subir ao barco. Con O que atletismo saltemos é que cantos subo voltas, e que tá. poño a corda. Bueno, non pasa nada. Preparo o gancho. De canto é o atletismo? Calo de C? Rápido. Dificultade, deixame mirar, creo que é 14. Digo xo agora. 14. A parede do barco está resbaladiza, vale? Hai oleaje, por lo tanto podedes caer ao mar. Dificultade 14. Veña, Subir no. aquí e 15 pés Xogámola. para arriba. Vai aí, eu vou agora detrás de ti. Pero Vamos aquí a lles facer tocan ron e Ezequías, coa vosa orden é acercar máis o bote. Podedes ter menos movimento que fazer despois, pero claro, tedes que esperar ou retrasar a acción. Cantos están arriba? Ou senón, 2, ou 3, senón 4, 5, 6. Estes están na Esperamos a- parte do timón, estes están Ai, hostia, pasei o turno. no central. senón esperamos un pouquiño atrás defendendo e o próximo turno soltamos como campeóns. Claro. Eu teño un grapple hook. É unha vale, mira. corda. Podedes tamén, hijo, hai maneiras para subir ao barco. Se alguén ten forza para lanzalo, ben. É destreza.
Vale, como acción bonus. ¡Nos atacan! ¡Uah! Eso me gusta. Sí, bueno, que sí, como acción bonus. Apunto a min. Ajá. Fajón. Mima! Shield of Faith. Ten un +2 a AC. Moi boa. Algo máis, entón? 14 xa estes. Che. 23. Sí, pero Martín, estás a 20 pés para chegar á zona de aí. Saltas de 20 pés, 20 pés tal, Son 20 pés de salto, non? 20 para aquí, 15 en diagonal. O sea, en horizontal 20 pés, en vertical 15. E canto é eso? 20 así, 15 así. Somos 25. Matemáticas como me joden, Mira, vale, veña, vamos a facer coseno de... Fas dun salto 30 pés casi, en diagonal para arriba. Non son 30 pés. 20 así, 15 así. Canto será? Se me mirar canto é a As vertical. matemáticas. Pero él te dijo, está subindo para arriba e adiante. Serían 15 Menos mal que non pés está subindo para e baixo. 20 para adiante. Ti non pegas un A ver. salto tan duro, digo eu. Mira, fai as contas de tal. Se saltas mogocho para ali, porque non che queda nada máis. Vale. A cousa é, ao teu seguinte turno dirían: "Atácanos!" Escoitaría o bulir da xente dentro do barco. Porque o gritou ben forte, home. Oye, que aquí hai máis xente, Bastantes máis. 25 Das pés. matemáticas. Serían 25 pés, aquí en 23. Non é suficiente. Son Non chegaría cos pés, pero chegaría cas mans. Queres dejarrar cos brasiños aí. Poñome dentro, dixo eu, como interacción do barco, agarrar e poñerme arriba. Poste así, en plan agarrado cos manciñas e logo gastas o movimento pa subir. Sí, claro, Risa. poñome aí. Vale, vedes como o vosso compañeiro pegou un salto titánico digno da súa envergadura e agarrouse ás barandeiras do barco. Ben, lóxicamente, este Suspicious Bandit cando che ve di como? Sale dai, porcallán. E vai che pegar co súa cimitarra. Vamos, teño ben claro. Vais a llegar así un pouquichiño porque che poda dar. Toma, maleante, xigante porco. Non che deu, verdad? Xigante porco. Xigante porco. Por que me sale Lara aí? Lara, tes algunha reacción que fago que teu compañeiro na distancia faga algo? Ao parecer. Ai, la puta! Cagou o man, Pero non sei que é isto. Isto debía telo Martín ou algo. No, Non, É que coño é isto? eso é teu. eso é teu, amiga. Isto non o vi na miña puta vida. Hai que lerse as fichas. Hai que Xavi. lerse as fichas. Rapaces, cando hai a combate hai que lerse as fichas porque senón podemos morrer outra vez. Seríamos terceiros Eu personajes. salín. Bien, Isto é novo. moi bien. Non morremos por culpa de non ler as fichas, Eso es verdad, eso es verdad. Bien, tócalle o noso querido Ezequias. Ezequias vai a retrasar o turno para remar con Ron. E agora tócalle a Bjorn o sanguinario, o sanguento. Vale. Pero que carallo é isto? Sale daqui, puto porco. Vale. Este home vai sacar unha long sword a dúas mans. Long sword. Unha long Este sword. ten a capacidade de facer maniobras, vale? É un ataque especial que ten, vale? Propio do libro, Martín. Non te asustes, porque te vou intentar desarmar. Desarmar.
Bueno, espera un momento que estou ligeramente longe. Ai, vou pegar un pouco máis. Isto non é unha cuadrícula como a que estamos acostumados. Non che dá. Longsword. Mamañemo, non che vai a dar, Non che vai a dar a sorte, a sorte. E toquei a punqueta. Antes, cando había mencionado de que o capitán estaba facendo unhas sinais, era para que punqueta se preparara. Vale. Punqueta vais a chegar no correspondente... Bueno, vou non poñer aquí para que os apunte, vale, pero teríase que acercar aquí para que vos puidera ver. Era vou tirar un dado de 4. Ao quen lle caia, e vamos a definir o orden, é 1 Loktar, 2 Mirrin, 3 Elara, 4 Glifo. Eu teño cobertura, non? Porque estou de lateral. Si, non está a melee. Veña, vouche pasar. Os teus compañeros non. Así que sí, Un 4 aí. Un 1. Loktar. Loktaroga. Espero que esos usiños nestes mans rompan, porque che vai a caer un Witch Ball de nivel 2. Esa é unha referencia que me la paso por los huevos. ¡Sí! ¡Ah! Quique, telo trucado, No, juro. Telo trucadísimo. Juro, rapaces, isto non é coña, vale? O onte, na partida do outro grupo, saliu un crítico da mesma maneira. Fixolle 49 danos a outro man. Sí, eu veo 55. E acabo de meterse. Volveu para que increíble, tío. O sea, que non está trucado. De verdad que non hai nada que se toque para Non que me pasa salga, nada, tío. fájome outro personaje. Hai outro personaje. Non temo, Jesucristo. máis poderoso que este. Usa Renteles en Canto daño é home. este? Home, claro, Home, pensei. é un Witch Ball de nivel 2 que saliu crítico. Son 6 dados de 12. Que porco. Sí, pero a cosa que rompeste os dados. Joder, o sea, eu non xogamos coa regra de estoupar o personaje cando lle alcanzan os puntos de vida Eu negativos. teño un pouco claro, xa que este home cos feitizos dedicas a romper partidas a base de... Que non, joder, mi madre, de verdad, vou sacar os dous clips donde pasa isto con Rosvaldo, con noso Non me querido impresiona, Rosvaldo. non me impresiona Con que este. fixas daño a Rosvaldo. No. Dios Parece santo. mal que fixas daño a Rosvaldo. Vale, Loktar. Estou vivo. Está vivo. No, si sou peor. Eso é peor. Superache, Fíxome é verdad, porque é cócegas. sorco. Pero eso non é facer unha tirada. No, cando me vais a 0, podo volver con un punto de vida unha vez. O sea, a tirada era Vale, antes. sí, é verdad. La puta madre, chaval. Vale, Realmente prepárate foi o porque mellor. no seu seguinte turno che vai a facer o bonus, E vedes ademais como Punqueta é un halfling, vale, é un halfling cos ollos super abertos, cunha coleta de cabalo en plan vas a ver, faicho. Sabes o rayo este de Star Wars cando Sí. non me acordo como se chama o man, joder. Sidious. Sí, Sidious. E se lle queda a cara de mierda, ademais, porque está usando demasiado a forza. Pois... sinto moito, José. De verdade, eu non toco os dados, de verdade, por favor. Tócanlle os outros bandidos. Este que está aquí, veo... Pero carallo, soltade de aquí, solta, puto. Isto que vai a facer... Vale, chico de cimitarra. Querenche sacar de aquí, literalmente. Como que facer un grappling? Non che quero facer un... Que vai a facer un grappling? Nin che van a dar, hostia, non che dan. Está che dando aí, sabes, en plan... É como que che están dando ca cimitarra nos Word onde está a madeira e ti vas apertando os dediños, en plan... así. Non, home, se podeme golpear no peito, non fan Así, daño. pam, rebótalle, no? Pam, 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 en plan, hostia, que está pasando? Vale, Podría ser. vale, ben. Ahora, como escoitaron a voz da alarma, sí que van a empezar a salir. 10, 15, 20... Abra a porta... 30. Vale, 30. A cantos pés estamos? 70. Non os ven nin de coña. No, non che dá. E ti tes máis cobertura para darche con 21. Vale, a acción de esquivar. Non hai problema. Esquivo.
Ou pode daxear. Vas me ler os meus dereitos. cojones. Tócalle a Rom. Vale, como lle toca a Rom, vámonos a mover todos. Van a mover o barco abaixo onde están os nosos compañeiros. Vou vos a chegar ali. Mi má está se movendo todo pouco a pouco, impresionante. Opportunity attack, como que Non hai Non oportunidade de quedou attack, atrás. dadlle que non. Dadlle que non. Non hai oportunidade de attack. Porque hai macacos abaixo. No, chismes de- literalmente non ten ese plano de máis, Ah. que va, que va. O Sen sea, a saber. dadlle que non. Si además isleu el é porque hai un enemigo que se moveu. E os gardas esta contamos como parte- enemigos. Vale, por eso vos Esta salen así. parte de aquí está aquí, non? Realmente. Sí. Sí. Vale, vale. Feito, dame un segundo porque os gardas contábamos como enemigos, ahora están como friends, vale? A mí Vale, non me has perfecto. contado, vale? Sí. Vale, perfecto. Pois agora, simplemente coa tirada de atletismo, chegades, vale? Non tedes que gastar todo o movimento. Bien, tócalle a Sigurd. Vale, cando Sigurd ve isto, lóxicamente, vai a saltar, pegar un chimpo, e vai se quedar aquí. Perdón, como ven co teletransportador sin querer. A quen lle pego? Vamos tirar os dados, que ben me gustan. Outro dado de 4. 1, Loktar. 2, Mirrin. 3, Elara. 4, Glifo. Joder. Outra vez. Como odia a José Manuel, Que flipas, empeza a Como parecerse Santi. odia. Sí, sí. Vaya A ver, facer un deixa-me Santi ir en toda a contando área. daño. 11 de daño para Sigurd. Eu sinto moito, Sigurd. Eu sinto moito. Como seguro. Sinto Sigurd? moito, porque ten multiataque. E sabedes o que ten na man? Un pene. Un Alonsord. Unha ballesta cobarde. Lavou al chan. O Cat. O Bien. Chan. O noso compañeiro Loktar cae prone do balestazo que lle acaba de pegar este man. Vais a chegar aquí. Non lle dá o sitio, me cajo en su puta madre. Dille que non, Glifo. Dille que non, porque se non che alcanza el a ti non lle alcanzas a el. Dille que non, porque este mapa ve se fai como os cojones as cousas. Así me gusta. Vale, vais a quedar aí. Ai, Dios mío. Non me podes acercar, joder. O que pasa é que non lle ataco e xa está. No. Mirrin, acaba de caer o teu compañeiro Chan. Estou mirando eso un pouco. Acabañe de botar un rayo que si che dá a ti desmontaches en 70 partes. Che, morro. E aguantou, non é? O man aguantou, no que pasa que o virotazo tumbou, no. Tes misiles mágicos. No. Ti decides, Mirrin. Hai que me tumbaras o outro jodeu un pouco. Está ranguelara, sí. Tá aí, Sí. Lara, tedes cousas. Listo. Sí, chill. Ti me dis. Mm. A pena que non teñades nivel 5. Verdad? E tes Lucky. Sí, sí, pero tiña máis claro todo hasta que ese señor decideu partir, sabes? O sea, Que faz, que faz? Queremos movimiento. voy a meter un tranquilo que tenga que Vicious Mockery, me sirve para joder. Vicious Mockery. Marcamos en Dadlle ti. sin problema. Vale, vou che sacar a parede para que lle podas pegar. Fallou na, me cago na puta. Vale, Fallou na, escoita a burla. A burla mortal. DJ, que lle di, que lle di? Que lle chama? Que lle chama? Glifo, que é o que lle di? Eu que sei. Sabrá ela? Mamañemo desalmado, enano, diaño, culeiro. Thomas Holt. Parece que non lle dixo nada. Mirouna. Mirou un... Moi ben, faslle daño e... Ahí está. Que es esto? Que puxo?
poner nun barril de pelotas, non sei que. Hostia, non É sei que non me escribir máis. Que puxeste? Que puxo? Que puxeste? Foi moi rápido. Quería poñer que íbamos a meter nun barril, sabes, en pelotas e poñer na plaza do pueblo. Denúdalo. Desnudo. Vale, perfecto. Barril de pelotas. Rompeu o daño o Mamaobo, 6 de daño. No, Vale, interesante é a outra parte, O interesante é o seguinte. Perdeu a concentración. Vale. Perde concentración. Sí. Moves aquí. No, non é de concentración Witchbolt, Eso é por eso. Non é de concentración, que dis? No, pero aquel non é... Se ten o simbolito de concentración encima posto. Era a ver un momento. Perdón, son subnormal. Non é... Ten concentración. Claro, podes como acción volver a trigger, lo cada turno. Sí. Ainda que ao haber caído eu ao chan debería haberse roto. Sí, por eso. No, E ten faino ao desventaxe, principio automáticamente, que onde mañana, provino. ¿no? Cando eu ao vale. principio do turno de punqueta desfaino, pero como lle rompeu tal, sacámoslo xa e non pasa nada. Vale, vedes que sale un por aí. Ainda que poña 50 pés, moveos menos porque hai unha pequena trampilla que os permite pasar. Non vai a facer nada. Meu coche está cheo isto, Hostia, tanto como se vai a encher. Vale. Outro por aquí, outro por aquí. Vale, estes aquí. Gasta o dash para moverse suficiente, non queda atrapado, quedas detrás do mástil. Loctar. Tirada de salvación de morte, tío. Un 20. Tienes camorro na primeira... Menudo primeiro turno. No. Co Master D, jajajaja. Tío, de verdad, eu non toco os dados. Xuro, por... No, bueno, eso verá que ver. Deberías, Os dados Debería. contan unha Dados. historia. Debería. O man que estaba... O man... Mi man que non tocou nin o barco. É que non, joder. Sleepy Bandit, vedes que hai un man que está Non dormindo. pude facer nada. Nin tomou unha última cerveza, o desgraciado. Nin Baixa. tomou unha última cerveza, chaval. Mira por Eso que aquí. lle pasa por ir co estómago vacío. Mira vos, saca a Claro. súa balesta e digo, ese home acaba de dicirche algo, podo velo, punqueta. Pero... Sí, claro. No, peja yo verde que está ali tumbado no Pero barco. verde. Eu puxo un Tiro. peito, como dicen, non? Xa está. No, cumpliches. Oh, hostia, pensaba que iba a haber... ¡Vamos! Tanqueime un hueco de nivel 2. Arrio, é Tanqueástete un crítico. Tanqueaste un crítico de nivel 2. 6 dados de 12. 55 puntos de daño eléctrico. Eu teño 14. Mi má. Tes 14 de vida. É verdad, ten 14 de vida un mamaobo. Lara, tócache. Literalmente o teu compañeiro É que eu non son para combatir, tío, o sea, non debería estar en frente. rayo de tolos. É que tiraste subes tiradas de vida de mía. Tiño José marcado, non? Sí. Correr, Penso que sí. Si, no, o teu é duro, E xa vos dixen, colled a vida media e vos, vamos a tirar, somos uns campións. Eu teño unha boa vida. Mima! Mima! Como che 25, curou, chaval. Como che curou? Loctar. E ahora cando me mete en furia, mima, non vai a salir nadie vivo Si deste chegas barco. a furia, que non che Chegas toca á hasta furia. dentro de 40.000 minutos. Pero disparanme con desventaja, que estou no chan. Estás un prone. Quemame ovos, veña. Vale, vedes que- Sígueme disparando. Podemos- Un home Vai dar Podemos- igual, que teño 12 de AC. Un home barbudo vello acércase aí gastando a súa acción. Ei, perdón, que ibas a dicir, Lara? Era o teu turno? Que saco que tiña preparado do gancho. Ah, vale. E Se o o saco é por se alguén o quer lanzar. Vale, telo na man para que alguén o colla. Bien. Sí, porque eu lanzar moi as acrobacias non son o meu. Perfecto, pois nada, toca ao exhauste mamaobo que está aquí. Vai gastar o dash action para moverse aquí. E estamos todos na planta principal, basicamente. Arre, hostia, como subades. Glifo! It's the Vamos moment. subir ao barco. Sí. Están os tres aí bloqueándoche. Pero sí. Pois móveme porque non me deixa. Sí, no, claro. Póñoche aquí, el ojo de ti, Aí. móvil. Estánche amenazando todos, Sí. Son a bucaque. Ti vas a alzarte así como... Estou aquí, ei. Vinde. A este man. Vamos a zoscarlle. A ver. Urumajima. Joder. Pobre José, tío. Pobre Liaño.
Entrelle. Ok. Recuperache a arma co bonus action, entendo, non? Sí. Mima! Espera, como que recuperache a arma co bonus action e ahora gastastes o bonus action? Se non se quer espejo yo co... Hai que recuperar con unha bonus action. Home! Arma recupérase con bonus action. Sí, No. a súa arma recupera. This magic weapon grants its return to your hand immediately after you use it to make it a ranged attack roll. Non por nada de bonus action. Ah, vale. Al despacho. Confundime con outra cousa, tes toda a razón. Sí, está aí posto. Vale, pois Toda razón. metinlle eso de daño. Non acabei. Alguén me gastou os cartos en mierdas, Eu só lo digo. Eu tamén quero armas mágicas. Queixome. Que calor, coño. Vale, No. cal salva... No, ese no. Ese está muñeco, O que lle acabas de facer é un Sí, no. Mátalo, é a Quero... pregunta que teño. No, deixo inconsciente. Bien. Bueno, non vou fajo- sacar no combate, porque así despois podemos repartir ben a experiencia, que xa me pasou Fajo antes este. un pouco, no. Ajá. E póñome ao lado do maguito que está... Ah, subes polas escaleiras. No, fajo MTP. Hostias. Vale, móveche o vale. No. Péjame con todos aí. Perdón, movinche o teletransportador de arriba. Aquí, está ben? No, aquí. Va, fantástico. Algo máis? Déxame ver se teño algunha bonus act... No, bonus act gastei, non Claro, podo fastes. Divine Smite. No, xa está. Bien. Genial. Suspicious Bandit. Acaba de aparecer, capitán. Hai que facer algo. Aniquilaron ao bandido ferido. E ves que o home vai a coller a súa besta É fritó, e foi. vai a apuntar a un dos 4 compañeiros. Un de 4. E tocalle a main. No. Estaba che apuntando. Mima, eres Lara un dos gasta máis a súa peligrosos. Pa este ataque de mierda. No. Ben feito. Falla. Porque só tengo 2. Claro, por eso comento. Vale. Estaba ben a ver... Cal é a nosa... Vale, a CA deste man é 14. Zequia di subide xa. De feito, Ezequias vai axudar a que... bueno, non é un axudar aquí, se non está ao lado dun enemigo. Vai quedar esquivando. Toca ya Bjorn no sanguinario. Bjorn no Espera. sanguinario, o que vai a facer é axudar a Punqueta. Vai a correr. Dalle que non, se vos sale de atacar. Non me sai nada, tío. Bien, Saiu a mí. e outra vez. Ahora non. sí, o momento de atacar. On. E vais a Como non? poñer ao lado do súa aliado. Vais a mover aquí, Da que son súa- 60 peiños. Do seu aliado. E toca a Punqueta, que ten desventaxe por o Vicious Mockery que fixo. Moi bien. Punqueta, o que vai a facer de primeiros é utilizar o Misty Step para teletransportarse. Vamos a decir ao outro lado do barco, vale, porque vai ser máis sencillano. Aquí. Vale. Oh, Vais a poñer aquí maxe. no medio e medio. Dalle que non. Ajá, a combatir. Non, basta. que lle dé, claro que lle quero dar. E vai se quedar aquí atrás. E vai a poñerse en esquivar. Hasta que tiña unha boa oportunidade. Vale. Toca yo ao vendido ferido. No, ao vendido ferido ni lle toca. Fearless Steven. Che, podemos eliminar aquí. Vale. Tócalle ao irritado bandido. Vais a poñer aquí. Vai... putos teletransportadores. Creo que vai subir aquí. Vamos ter a ventaxa desde a distancia. Bien. E vamos a apuntar.
Un dado de 4. Apuntou a José, xa apuntou a José. Sí, xa apuntou a José. 4. Non che dá. A sorte. Moi ben. Toca a Ron. Non vai a facer máis que esquivar tamén. Este pobre home, se puidera, podía vos axudar. Pero ten Pode seguir nadando, home. Home, non debe ser consciente Ou de que sacar unha a ballesta. alternativa é que Non o maten sei. tamén. O mellor sacar unha ballesta. Non teño só as lanzas. O sea, menuda merda de gardas, tío. Sí. Tócalle Sigurd. Entón Sigurd o que vai a facer é baixar a donde estades vos. Salta E máis, para alta baixo. vos. Baixou, ala vai a barca. Alabaste. E cabe no barco. Cabe na Bueno, sí, barca. porque me fun eu. Claro. Multi-ataque. Non ten que Long facer unha sword. destreza porque cae en Sí, riba acaba da de barca, baixar, en sí. riba da agua, Non pasa baixando nada. 15 pés de altura. Fine. Mira, vou vos enseñar a súa habilidade das perniñas que ten. As perniñas de mariñeiro. Polo tanto, atletismo, Ese é Bay Knocked Prong, non fallar salvacións de destreza. salvacións. Ou de acrobacia. Ui, tiño 2 veces, pero é a primeira que conta. 21, non ten ningún problema. Bien. E Lara? Aí están se me No, facendo me trampas, preocupa. Es que saca a Non súa tiras a espada let- longa con a man. Non debería tirar atletismo para mantener o equilibrio, debería tirar acrobacias. Non pasa nada, quedamos coa tirada, Martín, e chigo. As acrobacias tenas aínda máis chetadas. Este guardian flare que sale a veces. O Guardian Flare é para que teña que repetir o ataque. Sí. Vale. Repetiu o ataque e fallou no. E agora a súa balesta. Menos mal que tamén ten talentos interesantes. Me cago en Dache. puta. Non tira con desventaja por estar a melee. No, os Sí, talentos é o que yo debería. garantiza, amigo. Os talentos meteste os di. Home, está posto gracias ao máster do Puto. xogo. Claro, e despois está balanceado o xogo. Está balanceado, amigo. Ese... Mirrin, Fixéronme pu- é o teu momento. Ese señor é moi bravo para ese posto a corpo, ¿no? Hit metal. Na espada. E ademais dixo: Punquetas, destrue esta barca, que se caian ao mar. Drop head. Hostia, quentastes o Claro. metal, a espada que ten. Claro, que mo llaman, por Eso todo. funciona. Hostia, solta. Eu non son combatiente, tío. Soltaría. Ou a solta espada. ou agarra. Bueno, Claro, tendrá asume. que facer unha salvación primeiro. No, non a solta. Para ver se... Na solta, que valiente. Arde, nene. Vedes aí. Mira, ao final o temos que maño soltar. maior. Eu sonrío yo. Ahora deberías tirar Oh, un dado de... desgraciado, Deberías tirar un A ver dado si cae dentro ou fora. de... Faltanche Dos dados de pelotillas oito, para ¿no? agarrar a espada llada. Sí. No, os dados de 8 xa os tirou. Son 9. Xos tirou, non sabes? Sí, saliu antes. Ah, sí, dese. salen arriba, salen Sí, arriba. sí, sí. Sacou un 7 e un 2. Vale, pues entraron en 9, sacoullos, aplicoullos, e veces como es E dropea solta. a Longsword. Moi ben, moi ben. Gabriel, bótame unha inspiración ou algo que eres bardo, mamou. Non podo facer nada máis, estou gastando objetos de Sí. facendo dos. A bonus action, É unha bonus action, Sí. unha inspiración. Inspiración. Leanse o que fan os putos muñecos, fajanse unha tabla. Pero espera, pues- espera. Quieto. Es un hechizo. No? No. No, No. pues está. Inspiración de bardo. E de feito, unha cousa que hai que mencionar. A regla de botar Pero varios que non é solo feitizos- inspiración de bardo. O sea, sería poca. Mira, eu creo que Martín ten razón neste caso, porque eu botei Que unha ben olhada. incorporado este. Só gastei, tío. Vale, está ben. O que Merda, comento. Hai unha regla de feitizos. A regla de que non se pode botar máis dun feitizo en 2014 aquí cambia. Aquí cambia a que Como? nun turno só podes botar un feitizo que consuma oco de feitizo. Pero se tedes algún rasgo E pergamino? permita, non é un oco de feitizo. Ese é o rollo.
Podes Un gastar canto. unha palabra de salación, gastando o oco de feitizo e un pergamino. Correcto. Palabra de salación, chaval. O sea que podo meter 2 smites, lo. Salar a carne, se un é unha Feature. se unha facture é action e outro é unha bonus e consume o tal, sí. Sí, Eso non sei. corroborino onte, o sea, de verdad, está no manual, cambiaron eso para que se podan facer 2 feitizos dunha maneira tal, pero gastando un oco de feitizo solo un. Os demais, os que Eso queiras. estou dicindo. Porque vai a facelo el en breves. No, porque onte vino discutir o me dixo, como sexa mentira, cae un puto raio, e non foi. Ah, bueno, ben Alfeñique de feito. masada. Discutiron onte, fun ao despacho e perdín, o sea que... Os mans, No. así, aplauso. Ben feito. Ben, polo tanto, Mirrim, moi boa, tirastes a putísima arma. Non sei se no segundo turno podes recuperalo ou non, porque non acabo de entender moi ben. A menos pero vamos a mirar. que lle caera. Mientras, no. Deberías Claro. tirar un dado. Que eu dixo antes. Debería mirar onde lle quedou. Porque a soltou baixo importante, contra a sí. súa vontade. Pudo habela lanzado. Alfeñique de man asado. Alfeñique de masa. Ojalá lle caia agua. Non fiñas de porco as Vale. armas. Vamos a decir, non quero que lle saca a Longsword, porque é a súa Longsword favorita, maravillosa e magnífica, dunha man. Por lo tanto, vai ser un 75% de probabilidades de que non lle caia a agua e que caia ao barquiño que estades vos, ao Vale, barco. vale. 75% nun dado de 20, creo que é dun 15 para abaixo. Creo que sí. Sí. Vale. Hasta que termine el hechizo, puedes tener una bonus action cada uno de tus próximos turnos para hacer daño de nuevo siempre que este objeto esté en rango. Qué cabrón. Aquí hay un tema interesante porque dura 1 minuto en concentración. A chupala. O queimar metal. Pao Así que bota fumar. ya mal si que es. No, 75% de probabilidades de que lle caia ao barquiño. Esto está dentro do 75%. No, a mí no me preocupa, pero que lle bota mal si ten huevos, vais a seguir ardendo. Bien, puta madre. Coño, valiente. Tócalle outro bandido. Ves que se chega aquí e empezan vos a cargar coa besta. Pegadlle a Júndeles! E ves que Acudídeme, Loctar. Cudídeme. el ara non che dá, por sorte, de momento. E ven un intimidante bandido que está aquí. Eu vou ir por ese man Bandido. raro en pelotas. É Claro, certo. se me tiro- Dille que non, dille que non. Dalle un host. E ven aquí Se e me vai tiro algo máis ahora de concentración, jodome este, a claro. cimitar e vai intentar pegar. Moveuse máis de 30 pés, No, no, porque Eso ten un ataque de oportunidade, e isto. Nada. Adiante. Nada, joder, non se lle pode pegar a este man. Loctar! Hogar. Lifo, tes Combat Inspiration tamén. Estás Sí, sí, no chan. pero non me fai falta. Estou abrindo Ya porque veremos, ya. se me puso en negro. Ok. Por, ¿Estás usando Mozilla? Algo que No, é que o cerrín antes sin Morcilla. querer. Cando quería cerrar outra ventana. Vale. Vale. Teño este man aquí ao lado. Sí. E Ben. perdeu a arma principal. Solo ten a ballesta cobarde. A balestra. Entra en furia primeiro. É o momento de... Exacto. Érguete, Vai home, nos érguete. reventar a todos. Ponte de pé. Entro en furia. ¡Nos atacan! E patadón ao peito. Metei un patadón ao peito e tiro ao mar. Inténtalo. Vale, eso é un push. Por lo tanto, tes un arma de espera, strike. Entro en furia antes. Sí que o tes. ¿Por qué no se me ve a barra? Vale, porque por defecto esconde, xa. Mola Sí, porque se ainda pos o teño... cursor enriba vedes a barra de vida. Menos a Lara que non lle No, esa no. Dice a de habilidades. Non que teño barra de tiña vida, as de cousas. verdade. Vale, vou meter isto aquí. Listo. E quería ver a de Josu, pero como estou por riba non o vexo. A ver, Todo está vamos separar un aquí. pouquiño para que podamos ver todos, Vale, Simplemente para que grazas. sea máis fácil. Pero despois, se Vale, queredes pejar aí el está. gen, ides a ter que pejar. Que este é o malo. Este mapa non é unha cuadrícula boa, polo tanto, dixen, queda así, é máis sinxelo. Aí está. A Martín tampouco ya vexo. Vale, e agora que lle tengo que meter un arma de strike. Sí, en un arma de strike vai che dar 3 opcións. Sen hacha. E teño un patadón no peito para tiralo abaixo. Coño, pero
de verdad ou de modo descriptivo da... Sí, o sea, Declarou, non, amigo. declaré, ¿no? A ver, claro. aquí Tipo está. quer tirar ao mar. Chove push. A ver, Superou. Oye, de ser repetido. que é unha... A túa DC é un 13 porque é forza, máis 8, máis competencia. Agora non é atletismo contra destreza, ademais. Agora é unha salvación. Eso tamén cambiaron as reglas. Ah, que maricóns. Perdón, non se Dixo podía decir. outro día. ¡No! ¡Dixo palabra errado! Perdón. O próximo que vai ser decir Mans máis malvados. Pois xa Bien. está, non podo facer máis. Bueno, espera, Bien. podo intentar saltar. Como un movimiento. Veña, se o fixo Martín tamén. Sí, coño. Vale, Ahora intento. tens que sacar menos. Aquí. Agora ten que ser atletismo. Atletismo, tírame un atletismo que supere un 14. Non sei, porque tiras dúas veces. Ah, por furia. Porque ten ventaja porque está en furia. Ah, bien, saltas. De feito, vou poñer aquí arriba. Non. Perfecto. ¡Nos atacan! ¡Uah! Puxi o sonido de mierda, que cabrón. Hostia, Ai, que río de puta. Vale, toca yo Sleepy Bandit, que o que vai facer é ver ao cabaleiro este que está aquí. Non lle vai pegar porque dixo, hostia, acabamos de colar un orco no putísimo barco. E vai Menos disparar. Toda a mitad, toda a mitad. A mitad de 3 e 2. Porque é un... Mitad de 4 e 2. Sí, é 2. Vale, ben. Dos. Seguinte. El Lara. Os teus compañeros empezan a subir. Tes aquí a un man coa man escocida e coa súa cimitarra ainda... Coa cimitarra, Longsword no barco. Mellor non a toques porque parece quente de carallo. Non é un man escocida, tío. Man escocido. man escocido. Son chourizos. A ver. Teño marcado ese home. Pois, vamos a ver. Mima, todo mundo quer puto arder a ese señor. A ver, Como vai isto? Cal é o punto de inflexión que teño que facer? Burning Hands. Só lle Eso é un poderías cono. dar a él, vale, porque estades a 15 pés por abaixo. Non o Sí, claro, pero é que si fago así, pon que me está marcando a Gaby. Si poño... No, mira, por se... radio. no. Ah, espera. Pode girar co É o shift. cambio, xa está, pero- sí, ahora sí. Que feo, que feo. Entonces así sí lle dou, no? Sí. Supérache. Vai recibir a metade do dano. Pero, cuidado, bonitas hostias están que este pobre diaño. Ixo, Vale. me culpa. Algo máis? Podo intentar lanzar a corda. Sí. Vamos a decir que vouche deixar co bonus action. Vouche comer así. Con que? Con atletismo ou con que? Sería unha tirada de forza ou destreza? Fai non ti como queiras, forza ou destreza? Tiro de destreza. Adiante. No. Non é suficiente, fallas miserablemente. Terei que volver a intentar. Vale, Perfecto. seguinte. Frithov, O acende infame. la luz. que este vais a chegar ao orco. Vai no mirar aquí de fronte. Di que non. Di que non, Elara, di que non. Espera que Non, non estou. foi encender a luz. Foi encender a luz. Mi má poño aquí, da igual. Que diga que non cando cara. E mi rinti tamén, di que non. Non sei yo, la verdade que sí. Xa estou. Vai che pegar Di que non. coa súa man que é un garfo para apresarche, para facerche un grapple. Dache. E a metade de dano. Unha pregunta. A súa man dixestes que é un garfo. Sí. Fuck. Sí, Metal. sí. Que pasa?
Non é un tenedor. Non pode soltalo, non. El vil metal. Espero que non te poñas a quentar o metal de toda a xente de por aquí. Vale, A todo el mundo lle gusta que lle quente Paso metal. que voy ardiendo. vale, seguinte turno. Toca yo ao bandido exhausto. Vais a acercar ao orco, vai a dar coa súa cimitarra. Vasle balas, porco. Enfurécete en esta. Pero falla miserablemente. Meu Deus. Glifo, estás sendo rodeado. Aquí hai moita xente. Vale, pois vou a pegar este mamaobo. Ese mamaobo. Este mamaobo. Ajá. Verete, Porque- ma. Toma, pum. Penso que lle das. Y- Daslle. Ok, Podo aumentar o damage do combat roll con inspiración? Que dis? Sí, claro que che dicen antes. Non me artigou, non vou a empregar isto 2 puntos, mucho texto. No. Vamos a Inspiración do barco de meter... Gabriel está bastante ben, a verdad. Mamañemo. Mañana. Que é su táctica. A puta que o fixo. Algo máis? Tesme que facer unha con. Ah, Oye, sí, pero para un- Virgencita de la Guadalupe, tío, esto está moi chulo de xente. Moi ben. Canto. Supera. Cantos? E tes que facer... Onde está? Aquí. Este man... Supera. Entendo Vale. que o que está aí abaixo, non? Forza. Este man... E este man tamén. O sea, os tres que están aquí. Sí. Supera. Hostia, Ese este no. non. Pa o puto mar. Hostia la puta. Vale, pois este cae aquí. Cerca do barco. Ui. Cerca do barco, dixo. Vale. Vámoslo poñer como que está na agua. Vai a pejar con... Non sei que poñelle para que este na agua, pero vamos a poñer como se estuvera con veneno. Vale, porque é o que máis está cerca deso. Vale, fantástico. Algo máis? Móveste, bailas, pégaslle, máis. Bailas, sempre baila. Deberíame mover, chavales. Ataque de oportunidade. Se me movo. Nada. Por que te queres mover? Non te movas, parteos, tío. Vale, pues cada uno aquí, ¿no? Seguinte turno, suspicious. Vale, moi ben. O orco vai a comer golpes. É verdad que... Hostia. Ala foi o tío. orco. Vale, 3 de dano. Loctar. Ocar. Tócalle Ezequías. E agora, como hai aquí un inimigo... 4, Perdón. non 3. Baixo meu Sempre para máis. arriba. Sempre para arriba. No, Sempre para arriba. o Foundry tiño puesto para así. Deixémolo como están as contas automáticas. Non te saques un de máis. Bien. Claro, pero depois, cando se quede o enemigo a un de vida, pola tua culpa, que? Ah. No, por culpa no, está definido así de Foundry. Vale, Ezequías. Tus señas. Sabes eso? Vai a sacar o dodging e vai a usar a súa lanza pirungona para pegarlle este man. Un putísimo héroe este señor. Un putísimo héroe, sí Ahora, señor. en un Estoy momento. impresionado. Estoy impresionado. Altamente impresionado. ¡Mi Sí, sí, mamá un pegó! putísimo héroe. Tío, No, bueno, ahora un paso. Reventó uno. Reventó. Quiero decir, Saltó, para que viñemos. Para que viñemos. Boa hostia, vai, boa hostia. En élite. Tócalle a Bjorn sanguinario de... Truán, carallo, vouche desfacer, ainda que sexa o último que faga. Vaiche pegar dous hostión. Vaiche intentar desarmar, Eso creo que che dá. Non sei, eu, Tens que facer unha salvación de forza. Non teño que pasar nada porque non me dá. Claro. Non lle dá, tío. Ah, mama opo, E dicen que eu non veño a combatir.
Mamma, outro máis. Non me rendirei. Quique contando como baixar 14 puntos, sabes, ipso facto a un personaje, o sea, la madre que te... Non me dá. No, non te preocupes, Eu sí que me preocupo, Na tranquilo. seguinte, Teño Bien. unha estratagema. Tócalle a punqueta. Parece que o arco non aprendeu. Vai apuntar. As órdenes da señora eran destruye ese barco e todos os que están en riba. Tranquilo, Ponqueta. Non Sí, estou sí, no sí, barco. por Ai, suposto. si estou. Sí que está no barco. Non era un Eu sei, barco, era unha Vamos a barca, ler mentiches. Mel Acid Arrow. Vamos, Que iso? É un hechizo de ataque que che fai 2 dados de 4 de ácido, a menos que o cambiaran. Contra hechizo. No, ainda E máis. deixa- Nun golpeo fai 4 dados de 4 máis 2 4 ao final do turno. E dá un encharco. Sí, sí. Meu Deus. Polo tanto, mira, es que, Mirrin, xusto decías de joder, espero que non me Sí, deis. que fillo de bon. puta. Eu sendo un fillo de puta. Hola. Estou pensando, Sendo un perdo a pollo. concentración por isto. Pode ser. E tes que mirar. Oh, que puta. Ole. Fallo. Vale, Eu igualmente sinalo, vai facer daño do vas a básico, acabar no barril, vas Si a acabar no fallo, barril. 2 dados de 6 e caeron, che. Bueno. Fallaches a concentración. Vaya por Dios, perdo. ¿Y cómo se quita esto? Se está quitado. No, xe chuquito Perdeu automáticamente. concentración. Mi madre. sí, se lo Perdeu quita. concentración. Vale, Vale, por Dios. nada. Bueno, pero entonces esto queda ahí perpetuo. Sí, de No. feito, os 6 puntos de vida é ao final de cada un dos turnos. Déxame mirar un segundo. No, se falla non leva nada. Leva o Arrows, flashes do the inicio target e ya. with for half as much of the initial damage only. Da solo objetivo. Vale, correcto. Sí. O sea, sigue estando ahí. No. No. Vale, vale, listo para saber cómo sujar, oye. Estás medio cumeado, pero a metade do daño, nada máis. Sí. Half cumeado. Ben. Este está muñequiño. E este vai seguir na súa misión de dispararlle ao noso amigo Glyph. Uf, é tanto que sí. Non hai collóns, E agora toquei a Ron, e Ron vai a facer Ezequías, xúntome a ti! Espera. Podo decidir o que fai Ron? Que fai? A ver, dime. A la vez aquí es un Colla tomatillo, espada e un lanza ao amar. No, por Dios, no llevo de esa manga eso. Ah, esa está fresca, sí. Sí? Sí. Gasta a súa acción Como para sacarlle no, como interacción de objeto, ti podes Espera, coller, pero eso está fresco. colle a espada, lanza ao mar e despois atácalle. Vale, ok. Sí, tens toda a razón. Vale, voy a sacar o Longsword. Putada, pero bueno, fareime con algo. Que putada, Eso que non ten ni cago en puta madre. Eu axudo a la chefolla a espada ao carallo, cabrón. Pillerrón. Ahora imagínate, ahora metelle un crítico, metelle 14 de daño. Un puñetazo. Putos porcos, si desvero que é bo, Strike. cabróns. Vale. Solo é Non Alonso, atacou, man. Solo é a puta Alonso, Que putada. Mira, para que vedes aí, mira que pon aí. Flourish. Sí. Que Ela foi. putada. Que é un flourish? Desmeduro, Vale, nada, pues voy a pegar a Nada mellor para merendar hoxe. Sacou do sí, tiroume o comentario orgullo por ese algún motivo. mamahuevo, capitán. Igualmente, Da igual, son son cosas. o mismo tal. Pegoulle no momento en que viu este ataque de Ezequías e como a espada tiraba por Ron e logo lle intentaba golpear, como? Pá, deulle cun ballestazo. E Ezequías sufriu. E tanto que sufriu. Mirrin, tócache. Ves que estos mans Vale. usaron as túas artimañas no noso beneficio. Ben feito. Vamos meter unha Bardic Inspiration aquí ao meu primo, que vai co Combat Inspiration tamén. O grupo, Disfuncionales. En momento deste capullo, tío, vou meter un... vamos a meter un Dissonant Whispers. Aí. Arre, hostia. Vale, como é un éxito, imagíname... Exactamente. Ten que escapar. Solo te mueves, vale, solo é reacción. A save the route.
É 30 pés. Sí. ¡Ah! Corre como un descosido. Unha descosida. Non tendría que tirarse a agua para escapar máis lesos. No, a ver, no, é o camiño máis seguro sería ese. Pon aí safes. Sí. Todo o mundo en todas as partidas pensa que Punqueta é unha muller. Pois xa está, é unha muller. Xa está. No, é un home, Eu non penso que sea unha muller. É unha pensei que era muller. muller. Se 4 persoas que me dixeron, é unha muller. Xa está, é unha muller. Punqueta é unha muller. Coño, Estamos, a porque ver, ten en unha daño, coleta. As entra. coletas son de mulleres. As É culetas. porque estamos terribles. Sexismo. como Non ríes así. discriminamos. É un de muller, e este poñías voz de Non muller. discriminamos. Pode ser o que queira. Pode ser. Aquí somos No, inclusivos. Pero vai levar unha golpiza igual. Vai levar unha golpiza igual. Ben, Mirrin. Por defeito, tócalle aos bandidos que están aquí. E este, como ve que eres un mago sortilixioso, vai pegar a Vai ser- Ezequiel. Claro que vai ser o seguinte mamó como un ataque. Delicioso. E falla miserablemente. E o intimidado bandido vai dicir: pois se tiras a Eduardo a auga, eu vou che dar un golpe. Eu vou tamén ao mar, sabes o que di? Eu tamén pensei que iba a tirar unha detrás. No, non vou ir ao mar, non vou ir ao mar. Eu tamén vou ir ao mar molado. Joder, por un non che dá, Por un non me dou. Loktar, É o É o momento. momento. me presento. Jesús. É o momento. Estás agarrado, Estou agarrado. Polo vello Sí. cachondo que estás diante. Co Harfield. Fritov, o infame. Hostia, se lle meto de Kentaro recibirá Se, eu tamén. podo intentar liberar sección, non? Si, no, pégalle, non che dá desventaxe. O único que non te podes mover. Bueno, dache desventaxe se lle pegas a outro man, vale, eso sí. O agarrado é... Espera, unha pregunta. Pode facer un counter grapple? Pode agarrar el tamén ao man? Sí, pero non entendo moi ben a que, sabes, para que faría eso? Non sei. No, pégalle, mete un... Deixa a José facer o que queira co seu turno. Sí, dalle. Mete un hachazo, reckless attack. Uou! Sí, será pola moita CA que tes, que podes usar. Por eso mesmo. Fa moita gracia, sí. Vamos a Pues poner- dalle aí, hostia, pégalle, mamá ovo. Jesucristo. Moi ben, Normal. dalle. Combat Lo haces. Inspiration, dado 6. Arreos. Non agastes pa eso, mamá ovo. Ahora só fundeu. Moi ben, sacacheslle 22 2. puntos de puta vida, chaval. Pero morreu. Como 22? Quedou a 5 16? puntos de vida. A 5 como este hit metal. Que pans? Rebel to everyone. E agora como bonus, Que lle meteu 2 dados de 12. Porque... Salaj Attacker. Hostia, é verdad, por que lle metes estes dados de 12? eu usei a hacha, espera, se me viera Sí, pero sumouche 2 dados de 12 e máis 2 de 3. O sea, máis 2, 3. Mira se hai algo do meu, espera, vou ler o... No, do teu está... O de logo. Que non debería. No, é o 16, sumolle 5 puntos de vida. O sea, supoño os 11 que tiña. Cheo 16, pero un de 12 ese non sei por que... Sí, no, o sea, fixo eso e logo... sí, o sea, é como se atacar dúas veces. O sea, Sí, é fijaros, como se ves, atacar dúas veces. puxovos aí, puxo ben, ao final fixo todo ben, pero vendo o de antes, pois confundiume e puxo no. Hostia, no, pon aquí, oístes, pon aquí inmediatamente despois de que golpea añade número al ataque, o sea, al daño. Sí, o de 6, o dado de 6. Sí, o 6, o 6, ese. Joder. Pensei que era solamente o... No, o teu está ben, Gabriel, A golpear. porque o de Glifo fixo guai. Vale, meteste un Cúrome. da hostia. meu coche. Moi boa, moi boa, A ver, moi porque boa. me quedas a tomar polo cu. Vale, xa Vale. está. Tócalle Sleepy Bandit. O Sleepy Bandit. Que soltar. Ai, tú na agua, tú na agua. Son Eduardo, tú na agua. Claro, Non sei no nada. bote hai 5 persoas, vai intentar subir por a parte de atrás. Non hai tiburóns. Está morto. Eso foi moi mala... Non está morto, era que estaba na auga. Hai tiburóns. Hai tiburóns. No, non había. Evento especial. Comeronse a Eduardo. Molaba. Vamos a tirar. José, Aparece canta o- probabilidade o- que hai tiburóns. Un 20. Non sei a 80% geografía de aquí. por lo menos. Teño un 80% de probabilidade de que hai Ten un dado tiburóns. de 20 e ten que dar
16, 80... No, sí. No, 16. 18, 19, 20 deberían ser, non? No, eso sería un 90%, Martín. Non, o 90% chega a 19, 50 é 10. Claro, se 80%. 17. Tira un dado de 100, joder. Do 80 para abaixo, eso está... Veña, comer este Eduardo. Comer este Eduardo. Comer ese Eduardo. Comer ese Eduardo. Home, ya. Imagina. E lle podo pegar. Pero hai no que levar vivo. Este Coño, non, levase vivos que sobrevivamos. De feito, Ai, que dixeronnos pena. que podíamos matar a algún. El recomendou Eu non matei, que matou matarades un- a todos que quixeredes, que sobreviviredes. Xa matou nun tiburón. É o que sabía. E Lara, é o que che toca agora. Que vas facer? Tes ao capitán diante malferido grazas aos esforzos dos teus compañeiros. Meus companions. Recorda que os teus hechizos tamén sirven para curar. Xo sei. A beber, Pero non o chego a orco Josi. non se levantaba. No, claro. Pero é que o mellor orco hai no que levantar outra vez. Xa, pero para iso teño que subir hasta onde está ele. Ah, non te preocupes, eu podo mantelo vivo, Por iso digo. Eu Dígame, intentei subir antes, pero fracasei. pero que vai facer, Lara? É o malo de que ninguén che botaron a corda para baixar. Xa, Ou as eu escaleiriñas que están insistei. dispostas aí. Nadie fixo furo? Non é miña intención acercarme a todos os malos, tío. É verdad. Que faz, Lara? Decide. Estou buscando acá. Pois nada. Vou sacar a miña maza. Tengo que cambiar a armadura, comprar un escudo, teño que facer moitas cousas. Hai que facelo cando este... Ui, fracaso. Vino 20 moi cerca. Pero non esperaba que estas entes meteran estos fregados, tío. Viña en plan, que divertido. Eu preguntei Poñían se 400 queríades euros por mercar. Claro, no, só diso, xa. Bien. E Lara, asumo que non faz algo máis ou tiras o gancho outra vez co bonus? Aí vamos. Tira. Pero os teus esforzos non son suficientes. Bien, Queda tócalle ao infame Frituf. Ah, puta, chaval, a meter no cu, bello. E dicho un man que tamén é moi bello. E vaiche pegar cun pequeno Warhammer. Ah, este é bonus action, porque... Pajares. Por queimarme o cultivo. Vaiche golpear co seu garfo. Por que tiro... Dalle aí. Porque ¡Mima! uso retos. ¡Ah, o daño, mima! Mima! Oh, E agora se vaiche daño, pegar mima. co bonus co seu lixeiro hammer. Advantage. Tonk. ¡Mima! 0 daños. 0 daños. Mima. Increíble, imagínate fallar un 12 con ventaja. Vale. Toque yo... Imagínate fallar un 12 con ventaja, chaval. Non se rían do vello. Este sí que Ese te man pega. casi tomado. Toma 12 con ventaxa. Hostia. ¡Ay, toma. Trug! ¡Mima! ¡No, mima! ¡Te daño! Basta, basta, toca ya glifo, toca ya glifo. Tócame a mí a pegar yo mismo malo. ¡Ay, ¿dónde está o mamahuevo ese que me tiró o rayo? Vai Ali ser o atrás. próximo. Vai ser o próximo. O pior non está cebándose contigo, Que faja salvación para que era o chan. Vale, é de prone, ¿no? Portanto, Sí. con vantaxe. Ah, no, salvación de forza. Ah, no, sí. No, sí. de con. Sí. Has ability checks or saving throws to be knocked prone. Sí, con Sí, ventaxa. sí. Toma, mamañemo. Mima. Vale. A mí non me costa nada, é gratis. Vale. Que máis? Podo facer cousas que acción bonus. Sí. Vale. Que a miña acción bonus miña acción bonus. Miña capa boa no aire fai flu. A súa capa 5. Suspicious Bandit.
vai a facer o que tiña que facer. Cimitarra! Dalle. Pois proficiente Efectías, facendo ese o que ruido vai a que facer é golpear ao capitán. Morre, delincuente! Ma, Ezequias van ascender. Non, puxéstelo Mellor non. nervioso. O Mirede está traballando. Sabes, todo está parte na mirada. O sanguinario. Multiataque, Lonsuodo. Ultra Long Sword, que bon. Iso dá. Doume! Primeiro golpe, Veña, pum. Vale. Normal. Non che desarma. Vale. Ok. Perdí a concentración. Perdes 2 de AC e 7 de vida. No, porque tirei o... Tiro o dado porque non cho vexo no chat. Non mo tirou, que mama ovo. Tiro o dado de 12. Sí, tirou no. Non está tirando. Dado de 12. Non che fai dano. Vale. Superache salvación, polo tanto non che desarma. Outro ataque. ¡Ah! ¡Qué dolor! ¡Qué dolor! Fallou. Non che dá. Quanta Vale, dor. non che aplicou, restablece 8 daño. Vale, perfecto. Toca a punqueta. Ahí está, ¿dónde Vale, está? ¿Dónde está volver. Punket? Allá ven. Mi mavo por ela. Ves que está terriblemente enfadada despois do que acaba de pasar. Enfadada. Enfadada. ¡No! ¡Basta! Enfadado. Enfadade, enfadade. Temperilla. Mas habías dito que había tiburóns na auga, verdade? Había. Fóronse a comer. Comeronse a Eduardo e xa está. Dixeron xa está. Xa Se comemos. chojou. Se te jodeu, non? Viñeron os outros tiburóns, que son buena onda. Non pasa nada. No da banda de malandrinos. ¡Vas a acabar! ¡Voy a acabar contigo! Ven, se chega así gritando. ¡Ah! Que outro crítico, lle choro. No, pero- Puta da magia. Mega duro, Estaba polo cu, viva. Vou ir cargo contra ti agora. Non che fai 15, Ignora. fai che 5. Que pasa que non Ignorou sei puto, por que che meteu 10. No, espera, está mal, Revirto. A metade. Ahora sí. Listo. Meteuche 5. Algo Vale. máis? Non algo máis. Bandit! Tocaña os bandits! Este está morto. Bueno, morto. Tal. E agora é o momento de pegarlle a glifo porque está sen o escudo. Bueno, por algún motivo peguén ya a Locota. Por mí. Por lo tanto, apuntou para él. Mira, da igual. Apuntou para él. Non, home. No, Ese veo era por para min. min. Non me ibas a dar. Deixao. Xa está. Ron, vai a apuntar a ver si se Que leva aquí. trampas fai aquí o No, compadre. simplemente di mal. Normal. Como me odia. Mi madre aí, apuñado. Deulle. Casi, pero non é suficiente. Sigurd aínda está. Baixademe a corda, vou sair de aquí. E o último é dispararlle a Ezequías. Con desventaja. Con desventaja. No. Non ten a dote. Ten a dote. Sí. Pero non O lle con dá. 11 non lle dá. Melindro. Maldita sea, Mirrin, tócache. Oh, man. Eu penso que o teu error foi virte arriba e baixar o barquito. No, o problema non é solo ele, O problema son os demais. Veuse abaixo. Hostia. Ter un vicio smoker aquí. Un mon de Vicious Mockery. Sí, o que me preocupa non é eso, pasou, non? Que pena. Leva O sea que non corta o non leva feitizo. 0 puntos de vida. Sí. Vale. Toque yo a sus camaradas, a menos que digas que Espérate. Espérate, pero que hai algo de interés aquí. bonus La acting. respiración, otra vez.
Ezequías vai a golpear con máis violencia. No, que Ezequías non lle gastes, cabrón. No, a ver, o lógico é que vaya rotando. Vale, listo. A ver, Punqueta vai quedar sin man. Vou ya cortar dun machadazo. Dios santo. Non vai poder castear. Está, Kike. Vale, toca ya este diaño. Vamos a tirar para ver quen lle dispara. Porque aquí hai moitos objetivos deliciosos. E toca a... Outra vez o noso amigo. Pois eu sinto moito. A mellor é polo tua pel verde, tío, pero... O mellor é pola piel verde. Sí, sí. A mellor é Eso é polo- racismo. Racismo No es que na racismo. miña fantasía. A miña fantasía. Non sei por que tiran con ventaxe. Ah, sí, eu... Porque Meu, ten correcto. reglas. É verdade, o Reckless. Vaya hostia. Ben, Reckless, man. Toca yo Intimidating que se lle vai a pegar a Grifo. Agora sí, non podes cas túas artimañas de meigo chupacús. Toma, carallo. E dá, chicos, en cara. Chupacús. Home. Chupacús. Que chupacur, que merda de insulto é ese? Chame 4 de daño. Os insultos dos mariñeiros. Un entorno moi... Pobre mariñeiro, vou reventar a golpes. Toma, pegouche un mariñeiro que te chamou chupacús. Sí, así que o fixo. Loctor Hogar, tócache. A ver, é moi vergoñento que sea al fin que de 3 al cuarto. Vamos a Chame rematar el chupacús. o vello. Veña, Veña, outra cantas vez. cousas Correcto. estás aí, meu fillo. Mima, onde se nove? Oh. Pero matou, non? Que lle quedou a 5 de vida. Dixastes ti que quedou a 5? Claro, pero eso cando se lle aplicara mal o daño. A revertímolo e quedou a máis. Vale. Claro. Vale, non pasa nada. Non pasa nada. Al facer Por qué? Adrenaline Rush. Mima, desea. Pero sin desear, 2 puntos de vida. A vida, poma. Sí. Ah, sí que puso. Vale. Bien. Siguiente lo. Espera. No, seguinte, no. Ataque de no oportunidad. Ataque de Ataque de oportunidad. oportunidad. De todos. Non pode, está grapleado. Sí, é verdade, non te podes mover. Ah, bueno, pues, pero podo entonces quedarme ca vida, simplemente. Sí, claro, sí, podes gastar a acción para non facer nada, correcto. Algunos actos. Bueno, por os puntos de vida. Vale, Sleepy Bandit. No. El Lara! É o teu momento. Aniquila estes demos. Mostrelles os teus símbolos. Fai que a sagrada luz de Pelor caia sobre Sí, os malvados. deberías curar a... Oh, man. Que sí. Socorro, Que sei. socorro. Está aí Loctar Hogar. Se teño ainda 22 de vida, Vale. ao ser a mierda, pero... Porque teño un majo lanzándome camperolas de fogo. Home, tanto que sí, joder, se non iba Soy un gallo meu. Ojalá Ese por de aí, pirola de fogo. Punqueta foi o que me queimou os cultivos, vai pasar. Ben caro. Que creo que o meu personaxe non tiña feito un descanso cando entrei, Porque dime que non teño huecos de hechizo e solo lancei 2. Fai no ahora quítate 2 hechizos allá. Sí, porque eran de nivel 1, non? Os que botaches. É máis a vida se a Bunny perdes. Hands é unha cura de nivel 2. Ai, Bunny Hands nivel 1 e cura nivel 2 botou. Vale, telo listo. Dalle ahora. a ver. Cure Wands! No, Messi. No, Messi sin no. word. Sin Hanson pode ser, non estou ao lado. Crimson Pero me iba a botar Hands. este tío. Mima, curuche 6. Foi dura esa cura, Esperen. Que cada vez que ve dados de cura. Puta A canto merda! teño José realmente? Ahora non tanto, pero puta mierda. Tes que subir 15 pés en vertical e logo hasta ali outros 15. O sea, que Ten estou a porque Sí, más o pode menos. tirar un En Healing total. Word. Desde aí podríame ver. Sí, O sí, Healing Word. veche porque estás ao lado da barandilla, por super permitín. É máis un moi alto, eu. É moi sabroso. E teño un... Teño... Como se di? O escudo de target na cabeza. Vale, pregunta. Ima! Por que dúas veces o Healing Word? Tiro a nivel 2. Hostia, No. boa pregunta. Ah, vale, tiro en 2. E douche Non pasa nada. Sí, nada. Non pasa nada, me queda menos co segundo. No.
Non vamos a Quedamos Sí, por vamos, segundo, non? Sí, a ver, ti tamén antes me disparaste ese por equivocación, así que... No, amigo, no, así non funciona No, no, neste no. mundo. Algo máis, Lara, paso o turno, Pero si se poden lanzar dous feitizos, porque o outro No. era unha bonus action. No, esa DJ, consuma Sí. oco de feitizo solo un por turno. Se tes un rasgo que che permite lanzar un feitizo, un pergamino que che permite lanzar algo e non che consuma oco de feitizo, podes lanzar dous. Vale. Dous Perfecto. feitizos en total, un consume un oco e o outro é por outra cousa. Pois nada, tocará... O sea, que Blacalabos hubiera podido lanzar 2 hechizos. Sí, e descubrímolo onte, o sea, non é broma, onte puxáramos na mesa e isto é así, eu, como? Sí, é Mirino contra Stino, efectivamente. Esa é Hai unha que regla repetir esa cambiaron. pelea. Hai que repetir aquel combate, Hai que Non repetir. quero indicar nada, pero no noso máster estaba xogando 2014. 2014 Bueno, pois vou nese día. intentar subir, Quique. Veña, tira aí, Para poder tira estar máis aí, cerca. dalle, hostia, que se van a ser de Por favor. Joder, sempre está Ni cerca de o número coña, e man. cambia no último segundo. Ah, como a mí me gustan as cousas. Bien, toca yo a infame. Espera, que teño aquí unha inspiración de bala. Non a uses que non che dá. Ah, vale. Me xe un 14, nin de coña. Ahora vas a ver, puto pel verde. Jesucristo, chaval. Erache, Ah, Sacou este empezou a Intentas ser curarte, mais o meu garfo pega como un camión que non existe. preciso subir. Estás a un golpe máis. E ti a dous de morrer. O miño. E ser un esterco verde deses. Cando por algún motivo meus vellos músculos reaccionen, poderei meterche esta machada entre o cráneo, pero ahora espera. Espera 6 segundos a que consiga moverme. A coga, Lortar, a coga, non gastes tanta forza en pensar. Pois estánche mallando todos, meu fillo. É que me toca a punqueta. É que me están mallando, chaval. Están todos aí, pum, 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 sabe, como os memes, hai 4 mans pejando e dando golpes ao O man. tanque do equipo, O Arre, tanque do hostia. equipo. Oxe, Hostia, aguantastes no. 800 millóns de dano, Glifo, dalle aí. Debo levar máis de 100 de daño tanqueado. Cuidado. Témome que o golpe non impacta no noso querido Giorno sanguinario. Que NP. faz? Nepe. No, é nepe. Como No. acción... Mátaos a todos, Bertín. Fai o teu traballo, mátaos a todos. Joder, pudeme haber activado a rabia do oso para ainda reducir máis, pero que me Pero non o fixeches, porque dixeches non o vou facer. Xa está. No, porque dicen vou pa onde Martín, pero de repente dixaste ti, vou no rodear. Ah, tamén che digo unha cousa, o Ese- bárbaro nestas reglas non ten por que golpear para manter a furia, pode gastar o seu bonus action, vale? Sí, pero non me refero a eso. Cando activo eu escollo un animal. No, vale, Escollo un lobo. Pois eres un melindro loboso. Se Martín, collera que fas? oso, ainda tanqueaba máis. Que fas, Martín? Boa, mira, vamos... A canto está José? Vamos a trazar unha Como recta. 5 ou onde está? 6. 40 pés, aproximadamente. Vale. José, dame ventaja pejar yo a un man que este a 5 pés de ti ou A teño 5 que estar pés de eu? min. Sí, a 5 pés de min. Teño que estar eu tamén a 5 pés. Claro, o sea, toda a mierda que esté a 5 pés de min, espera, dijo ahora, como era. Pero en teoría era o bicho que eso. Raja aquí, vale. Vamos a ver. Mientras está en furia, os meus aliados teñen ventaja en attack rolls contra calquer enemigo que este a 5 pés de min. Podes pegar a distancia e daslle. Podo pegar a distancia ou podo chupar dos ataques de oportunidade. Chupa. Tiraría normal, Veña, hostia, xa pasa, van a pasar Vale. as 3 horas, hostia. Movimiento, quero acabar o combate No, hoxe. man. Veña, Interessante, tranquilo. bicho. Seas un barco de mira. 3 bichos. A ver, aquí te pasaste cuscus al fin. No, o barco está posto da partida. Eu, se quero aumentar a dificultad, meto máis cousas. E non metín.
Ah, Non no, me me tiene. espera. Por eso Punqueta o ten combate vigor. tiña que ser a nivel 3, Martín, para que sentira desa furia da xente. Que furia! hostia. Quero Furia, se deixar solo de tintín apuntar este man, quero me apuntar a mí mismo. Pois Se solo apúntate sentín eu a mesmo. furia. Sí, ala, veña. Eu non o podo sentir porque non podo subir ao puto bar. Pois que che Sí, botaron lo a corda os fez. teus compañeros, furia Ala, contra os teus chupada. compañeros. Mima! E xa está, Sí, nada lo máis, fez. verdad, veña, seguinte. Como nada máis? Aí vou, compañeiro. Vai. Móveme. Sí, Déjame, hostia. veña, sí, dalle. ataque, Vaya, ataque. vaya. Fallou, veña, ala. Merda para ti. Vale, vou Fallou outra vez. Ponme aquí. Ao lado do espera, fútbol. espera, hostia, non te movas ti, movuche eu. Vale, Vale. pasas por debaixo de Punqueta, asumo, vale? Por enriba, en todo caso. Bueno, sí, bueno, entendes. E Ponme aí Punqueta, ao lado de fucking José, aquí. hostia, vai Sí. intentar. Toma, hostia, con pauiño. Se no, lle salto por enriba, que me vai Salto por pegar? enriba, poste ao lado. Dixeches, onde aquí? Sí? Que carallo me pega? Ah, nada, vale. Es 35. Aquí realmente. 35. No, eu teño 35 pés de movimento. Tes 35 pés de movimento. Teño. Son Goliás. O Goliath ten Longo, 35 tío. pés de movimento. Ten 35 longo. pés de movimento. Porque é moi grande. É longo. Puta que me fixo, chaval. Bustearon, no? Que flipas. Adiante, man. Bueno, Vale. quitaron ya call resistance. Somos Sí, jodidos. eso é verdad. Pois nada, vamos a pegar ao man que ten Reckless. Tes. Vai a hostia. Que Martín? O qué? Ezequías, vai a facer Acción parte que final fixestes, contra o dash. capitán. O qué? Fixestes dash. No, movime normal. Sí, normal. E o ataque? O ataque fallei no contra outro mamá ou non? Ah, vale, non me fijara que fallaras. Ezequías non é capaz de finalizar en tonto que lla Jorn. Porque non me dara conta de que tiña só de lobo, senón non lle hubiera Vai a atacado. saltar para aquí. Tuc. Espera un momento. Vale, 20 pes. 30. Momento de la chucha. Vai a poñer aquí. Mima. Esquivar. Punqueta. Vale. Por algún motivo sacouno. Non pasa nada. Vamos a ler de novo o que fai Witchbolt cando está concentrándose. Nos seguintes turnos pode gastar a bonus action e dá automáticamente. Polo tanto, José, un dado de 12. Ui, isto era un 20. 6 puntos de dano eléctrico. E agora, gastado a bonus action, o que vai a facer é Ray of Frost. Que carallo, vouche pegar a ti, por lambón. O chan outra vez. Estaba a 3 de vida. Si, estás a 3 de vida. Estaba no chan. Que momento. Ah, Vale, o que está ali arriba vai teño pegar. 3 hooks. Tes. Ui, aquí ainda máis. Ui, espera. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pasou o meu turno, mi má. No, porque viñe demasiado para atrás sin querer. Vale. Claro, e agora perdí un turno de Shield of Faith. Sabes? No. 11. Dalle ao man, non lle dá. Moi ben, seguinte, toca a Ron. E Ron que vai facer igual que o seu Mételle. compañeiro. Vaille golpear ao capitán para que eles sexan os que acaben co capitán. O crítico e un. Sí, crítico foi. Toca a Sigurd. Sigurd, como non lle baixan a corda, estás empezando a enfadar, e valle disparar a Ezequías. Non seredes vos os que morrades hoxe, pero o NPC... Meu coche Ezequías. Foi ese aquí. Ezequías non vai a volver Mimo. hoxe para casa. Sí que volve. Ten un dash de vida, un guardia. Sí, pero antes xa había pejado. Morto. Morreu. No, ainda non morreu. Ainda que é Que un fase as inconsciente. tiradas. Que é un Morreu. inconsciente. Sí, está Aí pon que está morto. está facendo as tiradas, sí. Mirrin! Ai. Quería curar a Ezequías, pero... Estaría Non feo. me cures Ezequías, cúrame o orco. Debería curar a Ezequías, chavales. Cura. Bota unha puta corda para arriba, a ver se te enganchas. É moi gracioso, porque literalmente vamos ganar unha corda. E ningún gorda.
Roll. Ademais, estades aí movéndovos co bote, sabes? Co mar, co un que se move, outro co outro. Mima, vai a cura de 8. Boísimo. Vale. Que máis? E espérate que non acabei. Con inspiración. Usted. Inspiración non porque gastou o bonus acting. Ai, perdón. Sí, pero que vou facer un aliento hacia baixo, en línea recta. Mima! Pa pegarlle, Desculpa. pa vengar a Ezequías. Claro, os tiburóns. Línea. E como apunto a línea? Aparece É unha unha línea, línea. clic esquerdo nela e co shift e a roda do rato valamo xeirando. Perdón. O sea, que, wow. É un Place pouco... measure template. No, Carallo, aí tamén Meu. llevo a miña avoa, joder. No, pero é que non sei facer eso. Sale, puxo a mal. Sí, non pasa Claro, nada. non... Eu quero lle dar os dous de abaixo. Sí, sí. Ah, é o que me pasou a min antes co das sí, más. sí, non pasa nada, falta buscalle, non hai problema. Non matamos a Bjorn, vale, porque eso foi deplorable. Vale, é unha salvación de destreza, verdade? Destreza? Sí. Sí, sí. Destreza? Sí. Superche. Vale, polo tanto. Espera. Non entendestes. Os Tirei dous de eso. aquí. Claro, o sea, besos de a Bjorn e a Prukia. No, están a 15 pés arriba tú, men. Entón non usaría eso, pero bueno, da igual se está. Vale. Eu que se chigo, por eso me quedaba un pouco raro de hostia, como me pega 6. Sabes? Nada, Non listo. ves? Vale, perfecto. Pois pega yo capitán, lo. Sí. Vale. É a metade do daño, do 9 daño que fixeches. No. Ou sí, espera. Sí, Ah, tira, a listo. mitad. Bien. Sí, a mitad. Como matas? Matacho? Home, é un relámpago, sabes? Oye, pum. Churrasco e fago que era o vacío. A metade de 9 a 3. Deixo lo que era o baleiro. Vale, perfecto. A metade se de ele o 9 seu... sería 5 aquí. É o seu luteo Aquí lle quitou ao... 3, pero bueno. No, eso non se vai para o fondo, meu rei, non funciona así. Ah, onde dixeches baleiro? Flota. O baleiro do mar, Como dios, No, os tiburóns Os non nos van tiburóns. quitar A ver, os tiburóns... 80% No. era, non? Se é un 80 para baixo, os tiburóns levan. Que deu, rapaces? Sabes, xa sabe. Mamaovos. Porque... Quita unha... Debería a de mí quita saber medeia. Que os A mí non me tiburóns non importa, comen Luz. xente, que sepades. Perfecto. Só se Non os co- confunden con focas. Claro. No, non lles atacan. Pero a sangue sí. Ulena. Pero se é un fucking Pero- corpo de comer... Pero non lles gusta a sangue humana, non lles gusta. Man. En canto a prova soltan. Que sepades. depende do tiburón. Eu Non estamos especificando vou que tiburóns atender temos a aquí. partida porque xa pasamos das 3 horas. Vale, pues dalle. Polo tanto, vou apuntar a Mirrin. Voulle disparar con este light crossbow por facer Seguro. a terrible decisión de matar ao noso capitán. Sigurd, Seguro que non me queres por que apuntar sea. a min. Eu creo que están No, faltando, pasa nada, o teu apunto Dixo xa Mirrin. agora. Mira, aí vai, ven aquí. Hostia, xa. Ah, vale, son tonto. Aí está. Que fai? Toma, mamá, mima, esto é lamentable. Hai que Loctar, ser tócache. malo, tío. Tócame, mima, vou acabar co vello este. Pues a ver se é verdad. Mate, boa. Reckless, non aprende. Daslle. Non hai nada que aprender. Morreu. Morreu. Ah, o genio cortou a man, cercenoulla, o garfo que Métete era por aí outro voando. Adrenaline Luz, resta. Métete outra vida temporal. Esa non é... Xa non estou restrained. En efecto. E se me quitarmos restrained e toda esa mierda. No, levas un man colgado ainda, Saco chueu, O Hancho non Levas ao garfo colgado por aí. Pero ahora podo mover. Sí, Sí, ahora podes mover. Vou con el colgado. Tedes aí un Veña, va. garfo colgado. Vamos facer esto. Vasme pegar 2 ataques de oportunidade. Sí, claro que sí. Móvete. Carguen. Móvete. Sí. Móvete.
Mima. Vaya ñemo, Oh, Uf. E poñeme aquí. Vale, Punqueta ainda non se sacou a concentración, polo tanto, como che toque bonus action. Vale. Sleepy Bandit. Sleepy Bandit está sleepeando. E Lara, ao mellor é o turno onde pode subir. ao mellor estaría ben que poder subir ao puto barco, sabes? Sí. Lanzo o gancho. Xa o vou lanzar agora. Man. Non pode ser, tío. A nosa heroína, parte do grupo anterior dos superviventes, non é capaz de facer que un gancho se enganche na barandilla a 15 pés por riba dela. As historias A que distancia teño afúndense José? na realidade. Pero non Ai, veixo a Lara, José. fai algo, que máis faz ca túa acción? Non sei. Podes Eu non vexo a facer un José. atletismo a ver se superas subes cun 14. É que non sei por que está tirando como... Ai, Xesús, Porque- caes á barca outra vez de cuiño. Espera. Ah, no, eu teríame que salir o 6 para subir. No, porque é un 14. É un E sacaste 14. un 5. Ah, saquei un 5, No, sacou un 6. Bueno, sacaste un 5 6. de antes e igualmente atletismo un 6. Oh, sí. Gastaste Pensei que a era un bonus de dado, acción. capitán, Pero vas a ver frito. como Ron che vai a axudar nesta tarefa. Gracias, Ron. No, Ron, cura de cequías. O morto. Está morto, está morto. Exhausted Bandit, Exhausted Bandit. Non sei que pegarlle, señor. Que facemos? Punqueta, mellor, o capitán está morto. E vai que pega a Glifo. Glifo. Isto Pegoume. entra. Sí, sí, entra. E faiche 2 de dano. E chupa cus. Chupacus. Ainda está vivo, ese man, Sabes, non é este de guerra. Sí. Eu Glifo. quero chorar. Toca. Tócame. Xa non teñen ataque de oportunidade, podes vir aquí. No, a este picar. sí, Ese porque sí. acabo de recuperarla. Claro. Bueno, dame, joder. Mapela! Toma, chupacus! Pero non che dá. Sí. Non. Vamos. Ah, mima! Alá vai o Vale. Nomo. O Pablo Iglesias o Nomo. Nomo. Pablo Iglesias. Que? Vou a pegar ao man este. Pum. Normal. Taxe. No, ventaja. Dá, É verdad, con ventaja. Ventaja. Pero, home, pero Pasa mellor é un que crítico. tal? Vamos a tirar onda de 20. Por o lobo, por a forma de lobo! Mima! Bueno. Vai, ahora sí que me vai intentar matar Kiki. Ui. Non me sonou. Dá, sí? 8 de daño. Morre. Si é É que- Pop Jorn... Ah, no, é Punqueta. No, é pa punquete. Vale, perfecto. A concentración, a concentración. A ver a concentración. É unha concentración e que tire para ver se cae o chan. Supera. Uh, Bueno, a ver, con ventaja porque todos teñen pernas de mariñeiro, Poño aí, para que vexades. Fallou. Oi, O cagón. chan. Oh, chan. Xa. Ah! O chanciño. Punqueta ten mini pernas, e por iso fallou. É verdad. Que máis? El rap de Punqueta. Rap de Punqueta. Vale, como bonus action. Quedar sin jefes, chavales. Meu vello gritando no chan sin man. Ah, Literal. mío. Ah, Meu un fillo, vello. man. Cajeime encima, mi Doña maca. Ai, que mala era. Curei este man. Algo. Mima, curouche. Vale, pois toquei a Suspicious Bandit. Parece que están preocupados porque os seus contramestres oficiales e capitán están moi mal feridos. Empezan a dubidar do seu cometido, pero Mima... Ui, o 20 que estaba aí, Ui. Como cargan contra o orco porque recibe mellor golpes que os seus compañeiros. Toca a Bjorn. Man, non sei canto daño tanquei nesta Non partida, me ides a- pero meu Deus. Eu tamén, Eu estou man. empezando a O que pegar. pasa é que a mí non me dan. É distinto tipo de dan. Non che dá, me cago na puta. No. Ui, que digo que non debía. Non, suara outra vez.
No. E toca a punqueta. Perdeu. Non perdera, verdad? Bonus action! Bonus action! Tira o de 12, tira o de 12. Cinco 5 de daño eléctrico. Saco o seu. 11. Entón, punqueto que vai a facer agora. Non podo tirar outro de concentración. Me cago na puta. Ray of Frost. Con desventaxe, me da igual. Ah, normal, debería ser. Sí, é verdade. Depende a quen lle ataque. A él. Pero bueno, o primeiro foi o Non che dá. feito. Non che dá. 6 máis 5 non conta, polo tanto No. retiro cho. No. E abre a porta e arrastrase. Ataque, Leva ataque oportunidade. Sí, dai, espera que o mío aí por o teletransportador. Vai. Mima, voulle cortar un peiño. Ataco, Espera. Sí, Tocan. Espera, deixa-me facer o... Crítico, mi man! Coño, que... Parteu na mitad. Mi madre, ese nome morreu. Desfixo. Nadie foi o piño. O peiño, caindo mi polas má. escaleiras. Vai Non morreu, era non letal. Era non letal. Eso Era foi non o letal. peiño. Hijo Ben de feito. vello. Vale, estaba caída aí no... Ahora vais Foi- arrastrando, sin pé, sangrando. aí. Dolle unha mirada probatoria ao Loctor. Vale. Un menos. Outro E o que vello tal. que cheira a Este caca vai comer. disparar. Este vai disparar ao único que pode acabar con Jorn, porque como perdan o último contramaestre, o combate vai... Ui, o 20 estuvo cerca. Sinteuse moi rico agora, Ron vai a Non te axudar, vou Ron mentir. vai a axudar a Elara. Elara, tes... Ahora intenta facer, eu estou che axudando. Mirrin, Desventaja. tócache. Bueno, vamos a meter un pouco de... Mi feitizo favorito. Espero que non sea hit metal. Hit metal. Arde, nene. Pero non o ves. Sí, esa é a cousa, non o verías. Por Me si non cago en podías Dios. botar o rayo. Teño que ver, boa pregunta. Ten lo que ver. Sí. Sí, Por iso ahora José moveu se me non o podo curar. Entón quítamo. sí, boa. Pero, matábalo, Tal, bueno, da igual, o sea, simplemente non pasa nada. matábalo. E ahora está quentiño, man. Pero escalas como un lagarto. Escalas como un lagarto. Tira aí un atletismo. Uns acrobacias e vas facendo ui. Un 14 en atletismo subes. Ai, joder, pues vou intentar subir. Con as Jódeme acrobacias aí. contigo, hostia. Que teño que tirar para Que subir? podía lanzar o gancho e que subira desos dous, pero non. Que tiro para subir? Atletismo, para subir ti polo barco, ou gastando o bonus, tiras... É verdad. Sí, atletismo é gratis. Bonus é co gancho que ten a Lara. Porque de Mima subeu. Subeu. Subiu por el solo, mi má, Lara, Yo, dixeron che abaixo. Ahora sí que podes matar ao man. Al chan. Vou facer unha aliada. Ver. Valo intentar matar dunha A pelea. risotada. Non, Vale. pero... Isto como... Adiante. Mago melé. Literalmente estou full, man, casi. O sea, isto non estou usando. Isto me tiñe daño a todo Dios. Sí, Sí, sen área. Ah, vale, entonces me llevo. Ou sí. saen voando, Depende a donde apuntes. Pégalle normal, hostia. Estou en mala situación, e un señor ao lado, tío, non combato. Non subires. Non subires. Eso é certo, vou meter un invisible a mí mesmo. Un man, Increíble. Luiso. Terminar concentración, tal. Ei.
Eu dinlle, pero non fixo nada, vaya por Aí Dios. outra vez. Oye, outra vez, pero creo que non fixo nada. Ahora está. fixo. Ahora sí. Invisible. Marcou. Pode mover, verdad? Sí. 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 Párate. Ataque de oportunidade con desventaxa. No, no, Sí, Sí. invisible. sí. Ti crees que a xente non entende o que é a magia aquí, melón? Toma, hostia, por la Kazan. A la Por si Kazan. non perde a invisibilidade. Perdeu, né? Increíble. Bueno. Éxito. Morreu. Tens que dar conta de que te botastes un feitizo diante dun man que tiña reacción libre que che volvía invisible. De dos Cando mans. sentiu os pasos, fixo como? E golpeou así, perdeuche. Tuvo vos. Non pasa nada, ollo por ollo. Así me gusta, así me gusta. Vamos ao despacho, esta vez salín eu gañando. Moi ben, moi ben. Que Ollo seguir por baixando ollo. por aí, ahora baixa, mira, te peaste. Mima. Non sei onde estou. Te peaches, te baixaches polas Está a escaleiras. parte de abaixo. Súbeche, Que carallo é eso? súbeche. No, ahora está aí. No, está aí. foi. Ahora está aí. Vale. Ves o corpo de Punqueta é unha habitación, libros e demais. Pero eso Corpo que non está así. morto. Corpo non. O corpo vivo, pero inconsciente. Estarás arrastrando mentras Todo o berrea. mundo di o corpo ese aí que está vivo, sí. Claro, o corpo claro. vivo. Vale, vamos a movernos aquí, mi madriña. Acabade co puto Jorn e tiro o combate xa, que estes homens están acojonados de vos. Que da igual o que lle peguen ao orco que non acaba de morrer. E hai un que Será está por- full. E hai un que está full. Este voy a pegar. A pola clériga, non sabemos que facer. Fallar. Pois que se caguen e depositen a Loctar. É un momento, Que dalle isto? morto ao mon, ese. Que é isto de combate de inspiración? 16. Vale, este non lle vou Aquí solucionar tiene un nada. suceso nunca. Este lle vou golpear, simplemente. Vai ser, pum, Paso de eso, Quique. pode dar co Sí, campo. No. sí, non sei. É que O agora Combat Inspiration, no. Voto. Dura unha hora. botaste yo. Claro. Sí, claro, botei yo a 3. Sí. Vale. Non me deixa atacar. Dime que está a 7 metros. Podo... Acércate máis, non hai problema. Xa está Aí. cerquinche. Que vergoña. Que é iso? El Ara, porque lle intentaron golpear co virote. E ahora Vale. Vale, ataco. Esa non lle daba antes, tampouco. Vale, sí, claro, sí. Doy co canto da machada. Non letal, ala que quede moñeco no chan, dormindo. A que lle pegaches? A mellor? Ao Bjorn. Se cache 16 e o... Ah, sí, matacho. Bien. Non, No, dixo non inconsciente. Sí, deixacho inconsciente, uno poñer aí incapacitado. Inconsciente en el infierno. Bien. E agora rendidevos, sabandijas. Efectivamente, cando golpeades ao contramaestre do Di bar aí. e cae ao chan inconsciente, os gardas, os mariñeiros, piratas e estes maleantes soltan as armas. Por favor, non vamos, rendímonos. E agora, antes de acabar, vamos a entregarvos experiencia a todos. Nivel 4. Nivel 4, 500 a cada un. 500 a cada un por ser uns mamaovos. Veña, vamos aí. 500 a cada un. Ou máis. 500 a cada un. Realmente o combate daba 1600 repartido entre a repartirlos entre 4, pero eu creo que podemos sumar as máis cousas que fixemos. Así quedámonos a 100. Eso está feo, Eso estaría Está feo. Vale, tedes aí para asignárvolo. E agora, como última escena antes de que acabe o combate, vale, Merrin, vouche subir arriba para que o podas ver, porque senón perde un pouco de gracia. Nada, máis que nada, vale. Vamos a poñer aí para que o vexades todos. Vamos a subir a Elara Te porque... podo subir. Subín, Botamos así unha que bola. Vades a ver aquí, sinálogolo para que o vexades, como a porta se abre e sale unha criatura reptiliana grande e dice xa acabache. Cando ve que están todos rendidos, sometidos a vosa vontade, hai 3 xigantes. 3, bueno, realmente Dous. Miren, 2 xigantes, un bardo que se está a reír, logo el Ara aí que acaba de subir como pode.
non di nada, botas un pouco para atrás e pecha a porta. Vale. Non. E vámoslo deixar aquí. Esta E o vello cagouse é a encima. parte Cagouse de- encima. Subín de nivel. Non subamos de nivel, subamos de nivel cando fagamos o descanso longo, única e exclusivamente porque aínda non acabamos o barco. Cando entreguemos a misión, subimos.